Bueno, bons días a todos. Vamos a celebrar a sesión ordinaria ofreciendo 3 veces. convocada para hoxe, día 28 de diciembre de 2018. E o primeiro punto do orden do día é o expediente de decreto da Alcaldía de Acción de Contas. O señor alcalde dá conta da relación de decretos que dictou dende a data da anterior convocatoria do pleno de novembro hasta esta data. Teñen copia e quedan enterados. Non ven a acta porque non está rematada ainda. Punto número 2. Expediente de recoñecemento do Estado Social de Crédito número 27/2018. Señora concelleira. Bos días. Trátase do recoñecemento extrajudicial en aplicación da base 15 do orzamento. Entonces, trátase de aprobar as facturas que non seguiron o proceso de contratación que teñen que vir a pleno. Nesta primeira intervención, nada máis. Partido Popular. Sí, pero o primeiro que interveña que non teña que intervir, sí. Adiante. Teñen algo que decir ou non? Pregunto. Utiliza o micro, xa ten a mal. Temos algo que decir porque xa nas comisións informativas votamos en contra de todo este expediente. Antes de empezar o pleno, eu dicíalles a vostedes que tiñemos un tema pendiente para tratar, que era, pois, un deles era este punto. Vamos a ver, a nós sí que nos gustaría un pronunciamiento claro desde o Goberno e tamén desde a intervención deste Concello da situación que se está dando pleno tras pleno. É dicir, en cada pleno están chegando un punto na orden do día levamos 6 meses en torno a máis de 200.000 euros con reparos suspensivos. Ahora, en este punto, temos 40.000 euros en facturas reparadas. Vemos que todas son sempre as mismas: eléctricas, combustibles, farmacias, produtos químicos para a piscina, combustible. En definitiva, nós o que estamos vendo é que as recomendacións que desde a intervención se estaban facendo e que vostede, señora concelleira, en algunha intervención tamén dixo que vostede mesma era a que estaba poñendo encima da mesa a todo o Goberno que deberían cambiar a forma de traballar. A nós o que nos sorprende é que en estes 6 meses, pedindo explicacións de que medidas se están tomando en este Concello para que isto non veña de forma reiterada, porque a sensación que dá é que a vostedes o proceder dalles igual. O que están facendo é traendo a pleno esta situación para que sexa o pleno o que teña a responsabilidade. A nós gustaríanos saber que nos expliquen que medidas están tomando. Gustaríanos saber tamén aparte das medidas que están tomando, que concursos teñen encima da mesa iniciados para que isto non suceda pleno tras pleno, porque vostedes son os que contratan os servicios, vostedes son os que falan cas empresas e os que comprometen ese gasto. As empresas fan os traballos e agora as empresas teñen que cobrar. Entón, por parte nosa, volvemos a dicir sempre o mismo. É dicir, en caso de que en este pleno non se aproben os expedientes, vostedes están abocando as empresas a que vayan a un procedimento xudicial. E son ustedes os únicos culpables deste procedimento. Tamén nos chama a atención, e iso sí que me gustaría que nos deran unha explicación técnica, por que despois de varios plenos donde por parte da oposición o único que lle pedíamos era que as facturas veñan conformadas por técnicos e políticos, por que chegan expedientes sin cumplir estes requisitos mínimos? É dicir,
É difícil de entender que un concello desta categoría non saque e non licite os procedementos de contratación despois de 6 meses, pero que non é entendible é que cheguen facturas. En este caso, pois hai unha factura solo conformada por o teniente alcalde, hai unha factura que aparece no expediente conformada de 1000 e pico euros, solo conformada por vostede. E non hai ningún técnico que avale esa... O expediente está aí. Pero é que vostedes sempre buscan esa disculpa de que non é culpa de vostedes ou é culpa dun técnico, pero vostedes, é dicir, eu que non entendo é por que se permiten que ese tipo de facturas cheguen a un pleno, cando se acordou e cando vostedes mesmos, a súa concelleira foi quen puxo encima da mesa e a intervención lles está poñendo reparos suspensivos todos os meses, como presentan a este pleno un expediente de facturas sin conformar por os técnicos e polos políticos. E para nós, para a oposición, o aval, nós non desconfiamos de ninguén, pero, lóxicamente, que veña conformada só por un político, hombre, podíamos entender o dun técnico, pero que só veña conformada por un político, entonces, nós pedimos que nos den unha explicación e despois a intención o voto, Pepe, dirlo ti xa, non a... Nos vámonos a abster, pero queremos esa explicación, queremos que nos digan claramente... Se non está Manolo de Castro, mellor abstedvos. Denos unha explicación, faga un favor. Señora concelleira, adiante. Técnicamente non sei se quere falar Fidel, pola miña parte, vamos a ver, nas galescolas non hai ningún técnico propio, é dicir, que este ali cando se fai o encargo de suministro e suministre, é dicir, o suministro está ali, a factura chegou, e na medida do posible e vense facendo, sí que sempre se firma por un político ou técnico e son as excepcións as que veñen nese sentido por problemas de non haber un técnico propio. Non nos dá o proceder que nos tachan de que nos dá igual, non. É dicir, o que pasa é que este concello é moi grande, ten as eivas de persoal que vos conocedes perfectamente, intentámoslo susanar, é dicir, intentouse cubrir a baixa de maternidade da técnica de contratación, aprobou xente e non quixo vir, porque era, claro, por unha baixa de maternidade, eso retrasounos moitísimo, entonces hai procesos de contratación que podíamos saber se houbera unha continuidade de traballo, pero claro, o problema foi o que foi, pero nós sí que puxemos en todo momento os medios, é dicir, sí que se sacou ese concurso, sí que se buscou susanar problemas. Aprobaron 3 persoas cunha nota excelente e nadie quixo vir, é dicir, non podes obligar a alguén que aprobou o examen a vir, non daba tempo a facelo. Por outro lado, sí que estamos traballando nunha plataforma de contratación para adaptarnos á nova lei de contratos e iso sí que xa está vixente, é dicir, sí que estamos poñendo peldaños para susanar, a pesar de que, claro, esta é unha administración e os plazos de traballo son os que son, co cual sí que temos unha relación de prioridade de contratos pola importancia, polos cartos que se gastan neses suministros para tan pronto ese embudo que temos por carga de traballo, porque a técnica é excelentísima e é unha traballadora innata, vamos, para poder sacar máis contratos. Claro, non dá máis. Gracias, señora concelleira. Toño, algo máis? Bueno, eu dudo que con unha boa organización de personal, eu creo que organizando ben o personal deste Concello, si se traballaría de unha forma máis eficiente, porque eu creo que a explicación que vostede me dá, eu, mire, creo que nos seguintes plenos vai vir todo igual, é dicir, é moi fácil o que vostede acaba de comentar, pero eu creo que o resultado en este mandato non vamos a ver ningún.
E non sei se a nivel é moi fácil dicilo, pero a corto plazo, cando vostede cree que en un pleno ordinario non vamos a ter un expediente igual que este, señora concelleira? Bueno, perdón, non digo que non é unha cuestión de debate, digo que interveño o que queira. Eu sí que me gustaría tamén, porque unha vez que escoitamos a explicación da concelleira, tamén me gustaría escoitar a explicación de intervención. Por que se permite chegar a pleno este tipo de facturas cando se acordou aquí e cando a nivel tanto de intervención como de gestión da concelleira se recomendaba, ela mesma recomendaba aos seus propios concelleiros que as facturas chegasen desa forma. Por que se permiten chegar estas facturas así? Sí, podes falar. Pídolle brevidade, de acordo? E con Vamos a isto rematamos, Toño? Sí, pero despois... Legalmente pues no. basta con la conformidad de un concejal para entender válidamente dada la conformidad a la factura. Incluso en las bases de ejecución del presupuesto se hace referencia a concejal o técnico. Concejal o técnico. O sea que no legalmente es posible. Nós temos informes de vostede onde recomenda que non se faga desa forma. Se as súas recomendacións, lógicamente, caen de valeiro, non nos pida a nós ao pleno... Eu creo que di que recomenda, pero que é absolutamente legal, o que acaba de decir o señor interventor. Bueno, para non... Gracias. Despois de escoitalos, nos non aceptamos ese tipo de... Non nos parece que sexa o correcto para o traballo deste pleno. Moitas gracias. Vamos a votar en contra. Procedemos á votación. Votos a favor. Grupo de Goberno. Votos en contra. Empate, hai que volver a votar. Votos a favor. Votos en contra. Queda aprobado. Seguinte punto, por favor. Seguinte punto, por favor. Para o reaxuste da alineación no solo urbano calificado como residencial intensivo. Da Coruña, Rúa S sin número. Perdón, unha cousa. Se me queren decir o concelleiro Manolo de Castro se é pola hora ou pasou, ou se lle pasou algo, quero decir, vai vir, vale, perfecto. Adiante. Adiante, digo que... Ben, é simplemente dar trámite a aprobación dun estudio de detalle na Rúa 2 de Lalín, na zona de Feás, onde, bueno, pois un promotor quere facer unha vivenda, non estaba clara a delimitación, entonces, sobre todo por onde iban os viais, entonces aprobouse inicialmente polo Asunto de Goberno cos informes favorables do arquitecto municipal, do asesor urbanístico. Estuvo sometido a exposición pública, entonces ahora, bueno, pois o que se trata é da aprobación definitiva deste estudio de detalle. Tuveron toda a documentación a súa disposición, nada máis importante. Algún comentario? Si, preguntarle ao secretario se isto é competencia de pleno, se non chega a Xunta de Goberno. Non, esta xa é a aprobación definitiva. A aprobación inicial, sí, é competencia do alcalde e por delegación aproba o pleno, pero a Xunta de Goberno, pero a definitiva é competencia do pleno, por maioría simple. Vale. Entendo que nada máis. Votamos, entón, señor secretario. Votos a favor, unanimidade, non? Ben, menos Celia. Seguinte punto. Punto número 4. Expediente 5936/2018, aprobación do catálogo de condiciones do proxecto Aquelar. Ben, o proxecto Aquelar é un proxecto municipal de prevención de adiccións, de todo tipo de adiccións, que se está levando a cabo entre os concellos de Lalín e o concello de Silleda. A unha proporción aproximadamente non, que está no convenio 65-35, quere dicir que o 65% das accións, da actividade e do tempo que se dedica a ese traballo faise no concello de Lalín e o resto faise no concello de Silleda, e do mesmo xeito os custes estipúlanse da mesma maneira. Ese proxecto está financiado pola Consellería de Sanidade nun 93%, quere dicir que
os concellos de Silleda e Lalín realmente repártense os 7% restante, é dicir, máis ou menos ven sendo un 5% o Concello de Lalín e un 2% do total o Concello de Silleda. Para tal fin, pois, houve que asinar un convenio, e o convenio asinouse por alá polo mes de marzo. E no convenio iba estipulado que había que aprobar un catálogo de prestacións que se iban a levar a cabo co proxecto Aquelar. Ben, o proxecto Aquelar, a verdade é que desde a primeira dificultade pois, foi contratar a persoa, había que facer un proceso selectivo, e iso foi o máis difícil. Entonces, como coincideu tamén neste ano, pois, cando era a selección de traballadores da Deputación, e era moi prioritario ter eses traballadores, pois demorouse un pouquiño a contratación desta educadora social, que é quen leva a responsable fundamental do proxecto, como persoal interino e da educadora familiar, que é a coordinadora do programa. Como vedes na documentación, na justificación económica, pois foron moitas as actividades levadas a cabo e que se siguen levando a cabo. O que se trata, o que ven a pleno, é aprobar o catálogo de prestacións. E é certo, con respecto ao que pon o convenio, pois ven con certa demora, pero entendimos que o primeiro, ante a dificultade que houve e a tardanza para contratar a educadora social, que o primeiro era poñer en marcha todas as actividades de convenio e posteriormente traer a pleno este catálogo, como se trae hoxe. Desde logo, pois, isto ven marcado polo convenio e tamén a subvención, a propia subvención da Xunta de Galicia, marca que pois, este catálogo teña que ser aprobado posteriormente no pleno. Sen máis... Sí, algunha intervención? Paz, entendo, non? Sí. Hola, bons días. Bueno, pois, a verdade é que con este expediente que traen hoxe a pleno, pois é xa o reflexo da mala praxis que se debe de ter en calquera administración. É o reflexo total da improvisación e da falta de rigor de como se deben de facer as cousas. Pero, bueno, non deixa de ser xa algo que é habitual dentro da Concellería. O exemplo máis cerca que podemos ter pois é o retraso nos bonos do transporte. Por poñer un exemplo. Concretamente neste expediente, como tamén acabamos de escoitar, o retraso e a xustificación de todo isto é a tardanza en facer esa contratación da figura do profesional que xestionaría este programa. Iso foi con toda a calma, foi con toda a paciencia para ter esa persoa. Xustificado, sí, polas súas xustificacións, pero que non compartimos. Unha vez feito isto, demoran tamén o arranque das sancións que contempla este programa, que leva aparellado este proxecto. E agora traen con 5 ou casi 6 meses de retraso o catálogo e as condicións do programa, que, en teoría, é o documento que rexe as accións deste proxecto. Parécenos unha total tomadura de pelo. Parécenos unha mostra máis que evidente da falta de rigor. Por responsabilidade non vamos a votar en contra, pero si o merecían, por todo o que acabo de detallar. Non queremos bloquear o programa, pero si lles pedimos que traballen con rigor e que xestionen o que lles toca. Gracias. Alguna intervención máis? Señor Teniente Alcalde, quere dicir algo máis? Non. Procedemos á votación. Votos a favor? Votos en contra? Ningún. Abstención? Grupo Popular, non? Seguinte punto, por favor. Punto número 5. Moción do Grupo de Goberno para reclamar a ampliación das prazas do comedor do Colexio Público Xesús Golmar. Ben, comenzamos a poñer o tempo, por así decirlo, non? Bueno, esta moción, eu creo que todos compartimos a preocupación porque é evidente que
a comunidade educativa do Colexio Xesús Golmar traslada este goberno e traslada á opinión pública a súa preocupación pola longa lista de espera durante anos no comedor do Xesús Golmar, o cal causa diferente tipo de trastornos como conciliación incluso da vida familiar. Estamos vendo como dende o goberno de Lalín temos que asumir cuestións diferentes que son directamente e estrictamente do ámbito de competencia da Consellería de Educación en todas as súas etapas, tanto no bipartito como no actual goberno do Partido Popular, e, polo tanto, consideramos que é un tema importante a arranxar. Eu escoitaba declaracións do delegado provincial de Educación, dicindo, persoa pola que sinto, por certo, todo o respeto e non teño nada que decir do seu traballo, pero, lóxicamente, o goberno de Lalín ten que exixir, dicindo que iba a vir a Lalín a coñecer en primeira man este problema. Bueno, este delegado e tamén o conselleiro anterior estiveron varias veces no Xesús Golmar e coñecen de xeito directísimo precisamente esta preocupación. A listaxe que me trasladaba a dirección do Xesús Golmar falaba de unhas 50 persoas, aínda que dicían que o problema realmente o podían ter unhas 34 ou 38, e que, polo tanto, sería necesario. Como sabedes, a proposta do Partido Popular vanse facer unha serie, e aprobadas por consenso no Pleno, unha serie de melloras no Colexio Xesús Golmar, xa autorizado por Educación, sinal de que, evidentemente, sen autorización de Educación non se podería facer porque unha competencia da Consellería, unha competencia da Xunta de Galicia, non do Concello de Lalín, e tamén trasladar que se pode ser no pleno de xaneiro, senón no de febreiro, este goberno ten previsto elevar a modificación de crédito todo o que non se pode facer despois dos informes municipais coas partidas de remanentes de todo acordado no pleno para poder cumplir co compromiso do solicitado e acordado co Partido Popular. Polo tanto, eu supoño que ao mellor antes ou despois hai unha moción ou do goberno ou dos grupos da oposición pedindo que o Concello asuma e que faga un novo comedor tamén. É o que nos faltaba xa por ver en Lalín, porque evidentemente se a Xunta de Galicia non asume a súa responsabilidade do que ten que facer dentro do seu ámbito competencial, dende logo a comunidade educativa máis grande que hai no Concello de Lalín teremos que facer con cartos municipais chegado o caso e nos gustaría que non fose así. Polo tanto, pedimos ao Pleno que vote a favor e que se combine a Consellería a arranxar este problema que, insisto, pon en dificultad a conciliación de moitísimas familias de Lalín e dificultades no que no día a día tamén non só das familias directamente, senón tamén dos nenos e nenas que se ven perxudicados. Partido Popular. Ben, nos entendemos que, desde logo, esa non é a forma de facer xestión. Se esa é a forma de facer xestión, que veña Deus e que o vexa. Eu, ao mellor, pois teño unha visión distinta e, polo tanto, podo entender que o goberno, que obviamente ten outra, pois non comparto para nada ese sistema de facer goberno, máis ben desgoberno, porque entendo que sería moito máis doado e, sobre todo, moito máis rendable para os veciños de Lalín, sin dúbida, que o alcalde, en vez de estar tomando cafés de aquí para ali, que collera de vez en cando o coche e se fora a facer algunha xestión a Pontevedra, ás delegacións territoriais, malia que algunha vez, pois, lle resultara o viaxe frustrado, por suposto a Diputación e tamén a San Caetano. É algo que lle recomendo, que parece que eso que non está na súa folla de ruta, pero que obviamente non me vai facer caso porque xa é demasiado tarde, que está a piques de finalizar o mandato. E digo que eso non é a forma de facer xestión, porque para conseguir as cousas, desde logo, se houbera que facer un manual de como non conseguir cousas para o teu povo desde un goberno, sin dúbida, habría que poñerse no pelexo do cuatripartito de Lalín. Por qué? Porque naide que estamos aquí non quere que non se amplíe o comedor, en absoluto.
Naide que está aquí non quere que veña unha mellora para o teu povo, pero, desde logo, si pensa o goberno e concretamente o alcalde que se pode facer máis presión facendo unha moción que o único que pretende é meterlle o dedo no ollo a un xefe territorial, mal imos. Eu creo que temos claro que esta moción ven pola necesidade do alcalde de reivindicarse nun centro polo que non fixo nada en 4 anos, por moito que diga, salvo anuncios e salvo apropiarse de algunhas propostas que fixemos dentro do Partido Popular dunha maneira pouco ortodoxa, porque se pactou unha cousa e logo se fai outra, pois dificilmente podemos chegar a un acordo. Eu lembro que no último pleno quedamos o último pleno que se celebrou, o pleno ordinario do mes pasado, quedamos en que o orden de prelación dos remanentes destinados a ese colexo, que sería, unha vez que o señor Vilariño dixo que a pérgola de entrada se podía facer con fondos propios, quedamos en que se faría a pérgola neste orden. Faríase a pérgola para dar sombra na zona infantil e logo o que sobrara faríase no que é o patio cuberto. Ben, cheganos un día un correo electrónico da alcaldía onde dice o patio cuberto costa moito, polo tanto, imos meter eses cartos no que é o patio cuberto e o dos rapaces, os dos infantiles, deixámolo para poderlo facer con fondos propios ou con outros fondos para máis adiante. Vemos que xo anuncia na prensa, o sea, vai falar ca comunidade educativa e xo anuncia na prensa unilateralmente unha vez máis tendo en conta, ignorando que por parte do Partido Popular a proposta é outra e foi o que motivou, entre outras cousas, que se aprobaran eses remanentes. Ben, se iso lle parece a forma de facer as cousas connosco, donde vostedes unilateralmente deciden o que lles peta, faltando ao acordo que teñen connosco, donde nós fomos excesivamente xenerosos cun goberno que desde logo non o merecía, realmente non sei como pretenden que poidamos ter unha relación cordial. Eu podo entender que unha vez que o técnico fixe unha valoración, que, por certo, non vimos, simplemente nos din que hai, pero a nós non se nos achegou ningún documento, unha vez máis tomándonos polo pito do sereno. Unha vez que hai unha valoración feita polo técnico municipal, o normal era pasárnosla para poder contrastala, porque creo que aquí houve valoracións feitas por técnicos municipais que logo resultaron que tiñan uns defeutos de forma importante. Sí, eso é certo. Polo tanto, o normal era pasarnos ese documento Ten que rematarlo, por favor. E digamos, pois, antes de tomar esa decisión, que podía ser colexiada e que probablemente ao mellor non tivéramos nada que decir, probablemente chegáramos a un acordo, nese sentido non creo que houbera ningún tipo de problema, pois resulta que agarran, dinlle ali a dirección e máis a AMPA que é o que queren facer, sin contar connosco para nada, e a nós parece que só nos queren utilizar de tontos útiles. Ten que rematar, ten unha segunda intervención, se quere. Mire, eu, en todo caso, con esa forma de fazer as cousas, non estou de acordo. Nós non vamos a votar en contra desta moción, o que pasa é que considerámola que non é a forma de facer xestión para nada, porque se o que prefiren vostedes é facer mocións a negociar e xestionar que a Consellería, pois así non vai. Eu creo que as mocións está ben facelas cando as negociacións se fixeron. Gracias, señor Crespo. Pero se non terminei o tempo, canto tempo me dou? Leva 6 minutos, son 5. Tengo unha segunda intervención, se quere, despois de 3 minutos. Eu creo que a estas alturas todos deberíamos saber, empezando polo alcalde, o tempo de intervención. Mire, varias cousas o que di, dende o respecto á confrontación política lóxica. Punto 1,
Eu xa falei co delegado deste tema no seu momento, no propio Instituto Laxeiro un día en Lalín, co delegado territorial de Educación, ou xefe, perdón, sí, polo que, por certo, acabo de manifestar o meu respeto ao seu traballo. Este non é a primeira moción que ven en este sentido tamén a este pleno. Polo tanto, creo que a Consellería xa coñece de sobra esta cuestión. Punto 3. O importante é solucionar a cuestión. Se teño que ir 20 veces a Pontevedra non teño ningún tipo de problema en facelo, pero se xa o delegado veu aquí, coñece perfectamente, hai mocións do pleno falando deste tema en outros anos, pois eu creo que é suficientemente coñecido como para que o xefe territorial diga que vai se desplazar a Lalín para coñecer este tema, non? Está ben intentar todo o mundo defenderse, faltaría máis, pero a realidade ven outra. E con respecto a outro que dixo do acordado no pleno, vostede conta parte da verdade no seu estilo, non? Evidentemente o que lle mandamos é un informe do técnico no que di que non é posible técnicamente facer o que se acordou no remanente, senón que hai que facer outro tipo de cuestión. E está perfectamente detallado. E en ese correo da alcaldía, ademais, o que se lle di con tempo e forma suficiente e que se queren engadir algo ou queren cambiar algo ou quere que falemos de algo para poder facelo, que o trasladen. E nin contestaron. Entón, nós tiñamos e temos a mellor das vontades con este tema. Eu, na introducción desta moción, estou dicindo que é un tema pedido polo Partido Popular. Senón, que lea o señor secretario acta, que estou dicindo que é un tema pedido polo Partido Popular. Perdón, non é certo o que estou dicindo. Na introducción da moción, eu digo que é un tema pedido polo Partido Popular e aprobado por consenso en este pleno. É certo. Segundo, o xefe territorial é plenamente consciente. Punto terceiro, trasladámoslle un informe do Antonio Bernárdez no que di que non é posible cumplir técnicamente co acordado nos remanentes. E trasladámoslle que temos intención de cumplilo con unha modificación de crédito xa no mes de xaneiro, se é posible, punto 1. O sea, que hai a mellor das vontades. E punto 2, decímoslle en ese correo que se queren facer algunha suxerencia, comentario, estamos dispostos a falar o que faga falta, e nin contesten. Eu creo que pouco máis teño que decir sobre este tema. É tan evidente que hai boa fe pola nosa banda para poder facer isto, que eu recoñezo públicamente que é unha petición do Partido Popular coa que estamos de acordo, e o máis importante, que con cartos de todos os lalinenses estáse asumindo algo que tiña que facer competencialmente a Xunta de Galicia, que isto non mo pode discutir ninguén. Entre outras cousas, porque para que está o plego xa en marcha, por certo, para que este o plego en marcha, tiña que vir a autorización da Consellería de Educación, que chegou, porque sin esa autorización non o poderíamos facer porque non é da nosa competencia. Entón, eu creo que é tan evidente que o estou dicindo é pedirlle a xefatura territorial e a Xunta de Galicia que na medida do posible solucionen este problema que ven de anos. Non é de último ano, nin hai de 2, nin hai de 3, porque hai a hemeroteca que recolle que hai 3 anos xa se estaba pedindo isto e que a lista de espera está medrando. Non teño máis que decir. Eu quería falar. Por favor, adiante. Ten 5 minutos. Comparto os argumentos de alcaldía no tema competencial e comparto a demanda que fai o grupo de goberno. Tamén demando á alcaldía que teña a ben delimitar o debate da moción e preguntarlle á alcaldía e á secretaría se na orde do día está nalgún sitio o debate de algunha moción sobre o remanente e os acordos do Colexio Xesús Golmar. Creo que é un trato arbitrario o que se fai con este concelleiro e creo que non se debe permitir que se debatan cousas que non están dentro da moción. Moi na súa liña, quero dicir, o de tratar temas que non están na moción. Señor Crespo, se ten algo máis que decir. Ten 3 minutos, Sí, non se preocupe que me chegan os 3 minutos. Sí, sempre me di eso, pero despois nunca. Vostede, na súa liña habitual de mentir máis que fala, sempre intenta facer do torto dereito, pero non se dará conta de que unha mentira repetida 1000 veces non chega a ser verdad. Mire, vostede mandou un correo e sin que non lle contestáramos nada. Vostede mandou un correo dicindo que o técnico municipal di,
pero para nada nos mandou o informe do técnico municipal. Mandou un correo dicindo o técnico municipal di. Pero o problema non é ese. O problema é a falta de lealdade institucional, donde vostede contallo, sin falar connosco, que fomos quen fixemos a proposta dentro dos remanentes, contallo á comunidade educativa, contallo á dirección, e a nós non nos di nada. O sea, a nós ni nos convida. Pero vostede con quen cree que está xogando? Realmente tómanos por parvos. Pero vamos a ver, como eu vou pensar na súa boa fe cando vostede mándanos un correo, desde que vostede xa yo contou a dirección, contou yo a AMPA, nos que pintamos? A AMPA non, a dirección sí. Bueno, é igual. Vostede, É parecido. Vostede contallo á comunidade educativa ou parte da comunidade educativa. E logo mándanos un correo dicindo se queremos opinar. Home, mire, non nos tomo o pelo. Eu entendo que sea unha tomadura de pelo. Nos, con respecto ao comedor, xa o dixemos, nos estamos de acordo que se amplíe, faltaría máis, pero mire, eu creo que hai outras formas de fazer as cousas. Eu no seu momento, pois un día falando ca AMPA e ca dirección, pois acerqueime a Pontevedra, falei, faramos co xefe territorial, a directora e máis a dirección da AMPA e eu, préstame este bolígrafo, e ao final, pois o xefe territorial soupo de primeira mão, tanto da directora como do presidente da AMPA, os problemas que había ca ampliación do comedor, que non é que non o queiran facer, é os problemas que había. Pero, en todo caso, o xefe territorial, non me interrumpa, porque se teño 3 minutos, estamos coartando vostede, unha vez máis. Se o xefe territorial dixo que se comprometía, eu fíome máis do xefe territorial que de vostede, porque de vostede ben sabe que para nós non é de fiar, porque unha cousa é o que di, é outra distinta, moitas veces, case sempre, é o que fai. Por lo tanto, como pretende que nós nos fiemos da súa boa fe cando non vimos en 3 anos e medio ningún acto de boa fe por parte súa? Solo actos de mala fe, actos de intentar facerlle oposición á oposición. E, lóxicamente, con eses bimbios, non se pode facer un cesto ben feito e non pode dicir que ven de boa fe cando vostede normalmente case a cotío anda con mala fe. Nos creemos que vostede debe sentar co xefe territorial e aclarar cal é a solución para o do comedor e nós, vostede, a diferencia entre vostede e nós é que vostede prefiere facer un tipo de política para desgastar ao contrario e nós preferimos facer un tipo de política para solucionarlle os problemas aos veciños. Con esa idea é que partimos, por eso vamos a votar a favor, pero mire, non minta cando di que é claramente competencial o de facer o parque, o patio cuberto, que é claramente competencial da Xunta de Galicia. Eso é mentira. E iso é mentira porque pode facer a Xunta de Galicia, obviamente, poden facer os concellos, que en moitos sitios fixaron os concellos, e pódese facer a medias. Recórdolle que o patio cuberto, que despois se converteu en pabellón, por eso ten as dificultades que ten, de Vilatuxe, o patio cuberto de Prado e o patio cuberto de Cercio, que logo se convertiron en pabellóns, foron feitos inicialmente a 3 bandas. Primeiro, 2 bandas, e outro a 3 bandas. Por lo tanto, non é certo que teña que facelo a Xunta de Galicia, porque espera que o faga a Xunta de Galicia, teria que facelo en todos os concellos. Por lo tanto, os concellos que realmente teñen patios cubertos é porque se mollaron e puxeron cando menos unha parte, senón a totalidade. E non me interrumpa, por favor, que eu vostede deixo intervir cando quere e non digo nada. Gracias por deixarme intervir cando quere. Por lo tanto, por suposto, entón vostede non me interrumpa a min. Pero que leva 4 minutos, Pero como si levo 8, que quere? Quere que faga unha moción ao acabar aquí e cambiemos o regulamento e temos os votos suficientes para cambiar o regulamento? Por favor, sea respetuoso. Se temos un acordo de tempos, temos un acordo que vostede non respeta porque vostede convocou un pleno pas 9 e habíamos quedado en que os plenos ordinarios eran ás 10. E vostede convocou un pas 9, entón que pasa? Non sabe o que firma ou que? Dios mío, con vostede é imposible. Veña, faga o que lle dé a gana. Pero claro, é que esta actitude infantil, se temos un ROF e que temos acordado... Perdóname. Temos acordado uns tempos, habrá que respetalos, digo. Pero non temos acordado... Isto que decirme, non, quere que facemos unha moción aquí... Nun pleno ordinario non acordamos que os plenos ordinarios en vez das 9 eran ás 10. Estou dicindo que eu pensaba que era ás 10. E vostede cando firmou a convocatoria do pleno ou firmei eu? Non, eu firmei a convocatoria do pleno. E a vostede que se pegaron as sábanas porque teño que decirlle porque non leu a convocatoria do pleno.
Mire, Teño que dicirlle mire, eso. voulle dicir unha cousa. Eu dou por sentado co pleno que ás 10 e dígolle unha cousa. Onte houve pleno de teito de Estou gasto. dicindo que eu Como non pensaba- tiña viaxe para aquí, cheguei ás 3 da mañán a casa en coche. Pobriño. O eu, cheguei ás 3 da mañán en coche. E obviamente, pois hoxe non era un día moi doado para levantarme. Por demais, onte traballamos 15 horas. Non lle estou dicindo que vostede non traballara, non lle meto eso. Simplemente Quere que eu dou rematar por a moción? sentado, Señor eu dou Crespo. por sentado No, que se un señor pleno... Crespo, señor Crespo. Bueno, mire, non quero Remate a discutir con moción, vostede, veña, veña. remate. Mire, por favor, non perdo un minuto ca súa prepotencia e ca súas mentiras. A miña prepotencia. Un señor que está dicindo vamos a facer agora unha moción para cambiar o ROF, non sei que, porque nós... Quero dicir que podemos Por favor. cambialo, non que vamos facer unha moción, Pero, que por podemos favor, cambialo. Pero é un xesto chulo, non me O diga cambiar o que ROF, non, por favor. Eu non lle estou dicindo Por cambiar o ROF. favor, Dentro do ROF, Vale. vostede a ver se sabe ler Mire. ou escoitar. Dentro do ROF, sei ler bastante ben, en dentro do varios ROF, idiomas. pódese... En varios idiomas, Vostede, si vostede o que non ten é vergoña, Veña. nin política nin da outra. Sigue insultando. Pero como sigue insultando? Pero vostede que pensa que está aquí tratando con nenos? Que é o que fai habitualmente? Sí. Pero Ahora si mi- vostede, pero se é agora un mismo- insensato. agora mismo sí. É un insensato, por favor. Agora mismo sí. Insensato e vergoña, siga cos É un insultos. insensato. Ahora Mire, vostede. Voulle dicir, primeiro, mentiu cando di que no correo enviado dende a alcaldía non vai o informe de Bernárdez. Mentira, vai o informe de Bernárdez. Vai o que di vostede que di o Perdón, informe. acabamos de confirmar o xefe de prensa. Vai o informe de Bernárdez. Segundo, para facer esta cuestión tiñamos que ter o ok da Consellería de Educación e o tivemos. Isto é así. Terceiro, sei que vostede foi a falar á delegación, tardaron segundos en contarmo a salida, e creo... No, pero espere, digo que isto... Vamos a parecer martes e 13, os dos. Mire, a mí parece absolutamente legítimo eso, faltaría máis. Non digo, porque quer decir que eu estou informado deso, evidentemente. E pareceme ben, non teño nada que decir. Vostede ten a mellor amistade persoal co xefe territorial, pareceme absolutamente legítimo. Cuarto, pídolle, por favor, que non falte o respeto insultante. Hai moitas... Mire, dentro da linguaxe política e do enfrontamento do que queira, hai moitísimas... Hai epítetos, hai moitísimas formas sen ter que entrar no insulto persoal. Eu pídolle eso. Hijo de puta é unha. Cuarto, voulle dicir outra cousa. Vostede non se fía de min, pareceme normal, faltaría máis. Eu de vostede tampouco, Na miña casa sabemos moito deso. Nada máis, procedemos a votación. Eu sei tamén da súa casa, Sí. perdón, por alusións, pido a palabra. Como lle gusta tanto falar das familias dos demais, por iso digo. Pide alusións. Cuñados e todo isto, dígame, sí. Pide alusións. O que queira, sí. Mire, na súa casa teñen que saber moito de min. Moito. Moitísimo. Moitísimo. E ao mellor sei máis da conta. Moi ben. Por lo tanto, mire, vostede sempre vai de unha forma de ver a vida prepotente onde vostede é o rei do mambo. No, Mire, xa se nota sepe que non é o vostede prepotente do que eu rei. sei moitas miserias de vostede. Por lo tanto, mire, Moitas non me faga miserias falar. miñas. Moitas miserias. Un gran empresario que nunca unha empresa xestionou, as que xestionou fundeunas, ou pelexou. Por favor, vostede quere me dar a min clases de como hai que facer as cousas. Que empresa Mire, fundín vostede eu, non... Que empresa fundín eu? Se me podo decir? Non sei. Improtec creo que era a súa empresa. Esa empresa está fundida? Non sei se está fundida, se non, desde logo moi boa saúde económica non debe ter, non sei. Pero eso saberá vostede. A mí eso non me preocupa. Dios mío. A mí non me preocupa. Eu só sei que Que cando nivel, vostede, Pepe Crespo, que nivel, cando vostede veña. fai alusións a que na súa familia sabemos Que moito nivel, de Pepe vostede, Crespo, eu asegurolle que na miña saben moito da súa. Gracias. Entende? No, Porque eu sabe dixen unha que non era cousa. de fiar. Sabe unha cousa. Eu non dixen o que saben ou non. Eu digo que Mire, sabemos que non é de fiar. se vostede o que quere, mire, vostede o que quere intentar ameazar É que despois do que acaba de subliminalmente. decir, E vostede non respeta o mínimo que hai que respetar Gracias. ás persoas, nunca o fixo. Xa. E polo tanto, mire, alá vostede. Si vostede quere ese camiño, como o quixo no tema do xulgado, márqueo, que vai recoller o froito que semente, alá vostede. O mesmo lle digo. Vai recoller o froito que semente, alá vostede. Gracias. Acaba de ser vostede, dende logo conmigo, impresionante, ao nivel, impresionante. Meterse en cuestión... Eu creo que non me metí nunca en cuestións persoais súas. Acaba de citar empresas privadas. Sí. No. Mira, Eso. sí, Eu sí que sei moito de vostedes. Voulle explicar. Sí que sei moito de vostedes. Voulle explicar. Vaya si sei. Voulle explicar se me deixa. Pois explíqueme. Déixeme. Na súa familia sabe moito de vostede. Eu tamén sei moito da súa familia. Déixeme. Carallo si sei.
Eu creo que lle traicionou o subconsciente, porque eu o que dixen é que vostede dixo que non se fiaba de mí, e dixen que eu tampouco me fiaba de vostede, e na familia sabemos moito deso, de non fiarnos. Non dixe nada de tal. Está recollido na ata, pero como sempre traicionou o subconsciente, me parece. Por favor. E en canto a meterse en cuestións de vida privada, empresarial e todo eso... É que vostede é un empresario perfecto. Dígolle que Vostede é gracias... o antítese dun empresario. Sabe a diferencia? E vostede e eu sabémolo. Sabe a diferencia unha máis entre vostede e máis eu? Sabe a diferencia entre vostede e máis eu? Unha máis, que eu teño profesión, polo menos. Mellor ou peor, pero teño profesión. Gracias. Perdóneme, eu tamén teño profesión. Perdóneme, eu tamén teño profesión. Eu son gandeiro a moita honra. A moita honra. Era un magnífico gandeiro antes de entrar en política e sigo sendo. Vostede nunca empresario foi. Vostede o único que vale para facer mal nas empresas. Por iso, a mellor, pasa o que pasa. Nas empresas. Fágame caso. Eu teño profesión, tan digna ou máis que a vostede. Vostede estuvo de zascandil por aí, tomándolle o pelo a moita xente, e depois pasou o que pasou, entende? Por tanto, eu teño profesión tan bonita como a de vostede, e tan digna como a de vostede, e, sobre todo, sabe unha cousa? Eu nunca engañei a ninguén. Vale. Nin siquiera lle contei mentiras pedosas a meu pai. Nunca, aseguro yo, Eu nunca lle contei ninguna mentira gorda, moi gorda a meu pai. Que me quixera, que me puida recordar. Nunca, nunca. Por lo tanto, míreme a cara que eu sei cousas que vostede nin se imagina que sei. E, por lo tanto, cando me di, na miña familia sabemos moito de vostede. Eu non dixen eso. E eu de vostedes? Dixen que non nos fiamos, que é diferente. Eu me fiar eu de vostedes, sí. Vostede non se fía e eu teño que me fiar de vostedes. Crespo Iglesias, hoxe baixaches ao nivel... Bueno, hoxe sacaches a túa cara, a cara que tes en realidade. Digo que baixaches ao nivel porque eu en ningún momento dixen que sabíamos moito de vostede. Por favor. Nunca dixen eso, dixen que non nos fiamos. Sí. Pero baixaches o fango total. Sí. Perfecto. Procedemos a votación. Non tes a palabra. Vostede cree que pode... Dios mío, que lodazal. Seguinte punto. Punto número 6. Moción do Partido Popular para instar a Xunta de Galicia a que tramite o informe ambiental de Raxo pola vía ordinaria ao Concello e que rexeite o expediente presentado para a posta en marcha dunha planta de triturado de neumáticos no polígono de Botos. Si, Partido Popular ten 8 minutos. En primeiro lugar, agardo que o Goberno secunde esta proposta e non sigan tan divididos no tema de Raxo como para ir por separado, como foron hasta agora. Uns do Goberno presentando propostas, os outros, póñanse de acordo entre vostedes, para iso son un Goberno, ou dícenselo, e decidan o que queren facer, e logo como Goberno, por fagan unha proposta. Hasta dúas solucións distintas deron algúns membros do Goberno. A primeira era que a Xunta rexeitase o proxecto dende o punto de vista da seguridade, cando as competencias son claramente neste tema, son de urbanismo e, polo tanto, son municipales. A segunda era que, como esa proposta deixaba cuco aire ao Goberno, porque, obviamente, esa competencia municipal non da Xunta de Galicia, entrou por puxo a modificación puntual do Plan Xeral, que contrastaba co cambio de ordenanza que propuñía outro dos seus compañeros. En definitiva, un galimatías que, ao final, o da empresa Raxo sigue camiñando e, por parte do Goberno, din unha cousa e fan xusto a contraria. En nome, recordo que cos veciños que falamos hai apenas unhas cuantas semanas, eu entendo que, por parte do Goberno, lexos de facer o que din, o cal é moi grave, porque sempre se enche a boca de falar, de defensa, de unha cousa e de outra. Realmente o importante é ter clara unha cousa, que vostedes queren obviar e agochar algo que
é meridianamente claro. Quen dá a licencia e autorización ou non a Rapso é o Concello de Lalín. E vostedes sempre intentan de pasar de puntiñas sobre eso. Porque é o Concello quen ten a facultade, inda que hai outras administracións que están polo medio, o Concello é quen ten a facultade de dar ou de negar as licencias. E a día de hoxe, o Concello de Lalín no tema de Raso non fixo absolutamente nada para bloqueala, máis alá de palabrería. Bueno, non fixo absolutamente nada, non. Mais ben todo o contrario. Se o proxecto de Raxo sigue vivo a estas alturas, é por varias razóns. Unha, o informe urbanístico que fixeron vostedes no ano 16 allanoulle o camiño á empresa, e así o recoñece a propia empresa, ao non requirirlle ningunha medida nin de seguridade nin de loita contra a contaminación. Segundo, porque cando lles presentaron o proxecto, vostedes deronlle para adiante. Dirán o contrario, pero vostedes deronlle para adiante. Terceiro, porque cando tocou alegar o proxecto na Xunta de Galicia, vostedes non o fixeron, cunha disculpa peregrina cando os pillamos nas berzas. Cuarto, porque cando viron que os veciños se rebotaban contra o proxecto, cambiaron de parecer e dixeron o contrario do que decían, pero o grave de todo isto, porque tamén os erros, se enmendan, son menos erros, pero resulta que cambiaron o que decían, pero non fixeron nada para coutalo e rexeitalo. Ese é verdad, non fixeron nada. É porque no ano que levan de tramitación municipal, o goberno de Lalín non lle puxo unha sola traba, non sendo os informes do técnico de medio ambiente a destempo, é unha vez que se lles veu o plumeiro e que había as protestas. Si non, nin eso. Si non, non habría nin os informes do técnico municipal se nós non escarbáramos aí. Segundo, porque fai semanas, por non decir meses, que ten argumentos de sobra para botar a baixa a licencia e a día de hoxe ainda non se fixo. E ao que se ve, a intención que ten unha vez máis é de botarlle a culpa á Xunta de Galicia para non facelo. Nós o que lle pedimos é moi sinxelo. A parte da exposición de motivos, onde, de algún xeito, pois queda claro cal foi o proceder do Goberno e cal foi o proceder do Partido Popular. Nós o que lle pedimos é que se pida, que xa se sabe, e supoño que xa o terá no seu poder, e se non teria que conquirilo, formalmente a Xunta, a petición que fixo o alcalde, ou que dixo na prensa que había feito, que non ten nin a máis mínima consistencia, porque vostede esperou que nós presentáramos a moción. Unha vez que fixemos a pública a moción, o que fixo vostede algo moi sinxelo, coller algúns puntos que lle interesaban da moción e mandarlle unha carta á conselleira para dicir o que nós decimos na moción, bueno, unha parte do que nós decimos da moción. Home, é moi loable, pero políticamente é unha chapuza. Hoxe vota a favor e xa está. Pero en todo caso, ten vostede dereito a facelo. Pero unha vez máis era para non facer e parecer que fai. Entón vostede mandalle unha carta á Xunta de Galicia dicíndolle que quere que o trámite sea ordinario, etc. Mire, nós, eso tamén o decimos na moción, pero a maiores nos pedimoslle que declare caducado o expediente. Seguro que a Urbanismo, a Medio Ambiente e a Secretaría lle sobran argumentos para facelo. Estou convencido. Se os técnicos foron capaces de xustificar a existencia de 2 documentos na póliza de responsabilidade civil onde estaba implicado un concelleiro do goberno, seguro que lle sobran argumentos para facelo co de Raso. E tamén lle pedimos, en terceiro lugar, que o Departamento de Urbanismo se molle, dunha vez, o señor Casares, e elabore un informe onde, ademais do tema urbanístico, que se pronuncie sobre cuestións tan importantes como é a seguridade, o perigo de incendios, etc., se se cumplen as distancias, etc. Eu quixera, como queira que dixeron que iban propoñer unha modificación do pexón para evitar empresas deste tipo poidan asentarse no polígono, pero ainda non fixeron nada, queríamos engadir un cuarto punto a esa moción, que non sei, o secretario dirá, pero probablemente haxa que votar a parte. E que nós instamos ao Concello de Lalín a que inicie o expediente necesario
para a modificación do peixón para que as empresas contaminantes como a de referencia non se poidan asentar nos polígonos. Un pouco, e neso parece que estamos todos de acordo. Entón, sería poñerlle un cuarto punto á moción que diga literalmente instar ao Concello de Lalín a que inicie con carácter de urxencia o expediente necesario para a modificación do peixón para as empresas contaminantes como a de referencia non se poidan asentar nos polígonos lalineses. Ben, por último, para despois ter o turno de réplica, eu queria lle preguntar ao Goberno se fixeron alegacións aos verquidos de augas de Galicia aos ríos que rodean o polígono, porque nós como partido presentamos unha, houve algunhas asociacións ecoloxistas que tamén as presentaron, e tamén os veciños presentaron alegacións, pero pedimos, eu creo que hai 5 ou 6 días, non o sei, pedimos ver a documentación das alegacións que había presentado a Augas de Galicia, ante Augas de Galicia, o Concello, e non se nos dixo nada. Por lo tanto, eu a día de hoxe non a teño, salvo que non la deran hoxe a mañan cedo, pero non sei, onte non o habían dado. Por lo tanto, nos pedimos que alegacións se habían feito por parte do Concello. Gracias. Ten 5 minutos. Son moitas cousas, a ver se todos Vou intervir. Podo intervir. Estaba pendiente. Perdón, Juan. Estaba pendiente de tramitación unha moción por urxencia que ven un pouco a susanar, non a susanar, a sacar un pouquiño de información e intentar aclarar certas cuestións. Non sei, dinlle a unha funcionaria, voume acercar por ela. Eu, no último punto, na última acotación, creo que o de estáse afirmando que esta empresa non cumpliría cas premisas legais, que sería contaminante, non? Creo que deixar eso na dúbida sería bo nesa acotación, porque sería afirmar unha cousa que non lle pertenece a un político, perteneceríalle a un técnico ou a quen sexa. Neste momento vese que un exsocialista está abandonado totalmente polos seus compañeiros e vese que se lle demanda unha serie de cousas a Raxo que históricamente non se lle demandou a empresas do señor alcalde. Poñamos por decir a separación de pluviales, non? Debe ser unha das cuestións. É un caso, obviamente, que os técnicos se teñen que mollar, estou de acordo que ten que haber un informe de urbanismo serio e rigoroso, porque debemos saber hasta onde chegan certos incumplimentos que poida vir da empresa. O tema dos informes extemporales, o tema de que haxa un primeiro aprobación da Xunta de Goberno, son cousas que sería moi fácil facer unha película de intriga e de saber hasta onde poden chegar as influencias ou deixar de chegar as influencias e a deixadez. Cambiar de opinión, como se cambia rapidamente, é lóxico tamén, porque este goberno de medioambiental, de defensores da natureza, o que lle convén, porque Salvemos Catasós non se pronuncia nesto e a filla dese expolítico tampouco se pronuncia nesto, pois é lóxico que o goberno tivera que haber cambiado de opinión, pero iso tamén tería que quedar claro neste pleno e que quedara suficientemente delimitado. Polo tanto, eu nesa moción que presento, que despois unirei tamén na exposición da miña segunda intervención, vense a pedir unha serie de aclaracións, de informes para saber cousas que está afirmando o voceiro do Partido Popular, que sí que aquí houve unha falta de actuacións porque as competencias, neste caso, son competencias municipais. Por lo tanto, podemos unir as dúas mocións, debatilas e, ao mellor, hasta votalas xa nesta mesma intervención para non alongar o pleno. Diríxome ahora mismo donde a funcionaria a ver se nos pode pasar o texto da moción. Adiante. Ben, vou empezar pola última proposta do señor Crespo, do cuarto punto relativo á modificación do PESOM. Decirle que a modificación do PESOM ou modificación de ordenanzas, a modificación de ordenanzas dun polígono é tamén modificación do PESOM, vale, decir, para deixalo claro. Eu pediría unha cousa ao señor Crespo deste cuarto punto, e se quere temos unha reunión relativo a estes aspectos cando veña o señor Bugallo. Facemos unha reunión e de aí tomamos a decisión. E dígolle por qué, porque
O noso PSOM, todo isto de empresas perigosas, está referido a unha normativa que ven dos anos 60. Entón, unha das cousas que di o señor Bugallo é que antes de meternos seguramente a cambiar ordenanzas, o que hai que adaptar sin necesidade de modificar o PSOM é adaptar o PSOM á normativa actual, e que probablemente desde aí aforraríamos moitos trámites posteriores. Entonces, eu pediríalle que non introducira esa cuarta, se chegamos a acordo, que cando pasados unhos días, é dicir, cando veña Javier Bugallo, que estes días non está, reunímonos con el, vostede ten seguramente plena confianza no asesor urbanístico municipal, igual que a teño eu, e falamos destas cuestións e saberá como, bueno, pois hai uns pasos que dar que igual son moito máis sensatos que facelo urxentemente. Igual hai que facer primeiro unha cousa e logo a outra. Eu eso pediría yo en primeiro lugar. Ben, en canto a dar licencia a raso ou non, bueno, a licencia de raso ven por unha comunicación previa. É dicir, unha comunicación previa de obras que a que ten que dar lugar á posibilidade de licencia. Desde este Concello, desde o primeiro momento que se presenta a comunicación previa de obras de Raxo aquí, vale, porque non existía isto, de acordo? É dicir, antes houve preliminares, é certo, pero non existeu nunca, hasta decembro do 17, unha comunicación previa de obras. Cando entra eso pola porta do Concello, se é absolutamente riguroso. Unha comunicación previa, como sabe moita xente, se non explico neste pleno, que non todos temos que saber destas cousas, se non se contesta os 15 días, dase como outorgado o título habilitante. Contéstase a tempo, en forma, e o arquitecto municipal fai dúas cousas fundamentalmente. Di que hai como 22 aspectos que solucionar no proxecto, que entende que hai que solucionar, e ademais pide informe aos servicios medioambientais municipais sobre o estado, é dicir, sobre o proxecto. E de aí todas as partes que xa coñecemos da tramitación longa e difícil e complexa, porque se hai algunha cousa importante neste asunto é que desde o primeiro momento e ante o revesado do mesmo, este Concello que ten que andar con pés de plomo e evitar posibles reclamacións. Non hai moito, enterámonos pola prensa, por certo, pola prensa, non neste Concello, sino pola prensa, dunha resolución da Dirección Xeral de Calidade Ambiental onde declaraba caducado o permiso ambiental de Raxo. Evidentemente, nós non tuvemos ningunha notificación deso. Realmente, a deslealdade da Xunta foi evidente, porque salir un domingo na prensa non creo que fora un funcionario o sábado, que o chamaran o sábado pola mañá e que fixera declaracións e salir o domingo. Está claro de onde proviñan esas informacións que foron totalmente interesadas. É certo, este Concello, en canto tuvo coñecemento dese novo elemento, púxose en contacto coa Dirección Xeral de Calidade Ambiental e pediu esa resolución onde que se resolve declarar caducado o procedimento de Raxo Solucións o procedimento ambiental. Desde ese momento, desde que teño coñecemento deste informe, que creo que entrou nesta casa o 18 ou 19 de decembro, e en vista de toda a tramitación, onde hai cuestións ambientais sin solventar, onde o permiso de augas aínda non está, e onde hai cuestións de proxecto que foron cambiadas, pedinlle os servicios urbanísticos, neste caso o arquitecto municipal que leva este asunto e o xefe de servicio de urbanismo que estudiaran a posibilidade de declarar a ineficacia da comunicación previa de obras solicitada pola empresa. Que quede claro sempre que é unha comunicación previa de obras, porque despois deso teria que vir a de actividade. Vou dar un minuto máis. Eso que quede claro. Ante ese informe que me pide vostede de urbanismo, vostede sabe, porque ten os documentos, que alá polo mes de marzo, ou así, ou incluso antes, folle pedido á Universidade de Vigo, o seu decano, que nos informaran, que nos pusera en contacto con algún dos servicios para que houbera un informe o máis neutral posible, porque o que non podemos facer é informes de parte. E a verdade é que o que me atopei en diferentes, non só aí, sino en algunha asociación importante ecoloxista, foi que a xente
que está neste mundiño non quere informar demasiado sobre estas cousas, para non pillarse os dedos, ás veces porque están a favor e outras porque están en contra. E isto me atopando, pero vostedes, se quere, pedimos un informe. O malo que o informe, ás veces, os informes poden ser ata contraproducentes. Pero, simplemente unha cuestión que é moi importante, que de interese para o Pleno, é que nesta resolución que manda a Xunta de Galicia aparece un factor que nós descoñecíamos, e é que a Dirección Xeral de Patrimonio Natural remitiu un informe a Raxo, tamén extemporáneo, como di que son os do Concello de Lalín, sobre este particular. Entón, o que queríamos ter é esa, porque aparece aquí, é un elemento que nunca tuvemos, que nos remitan un informe de Dirección Xeral de Patrimonio Natural, porque probablemente aí é un ente público, seguramente aí nos diga moitas máis cousas do que podemos coñecer nós a través dun informe. Gracias. Seguinte intervención. Teñen 5 minutos, perdón. Non, toca o Partido Popular e despois o Concelleiro non escrito. Porque entendo, interviu vostede, interviu o Concelleiro non escrito, interviu o Tenente Alcalde, toca outra vez a vostede. Bueno, vostede é o que dirixe o debate, polo tanto. Mire, unha vez máis, cando vostedes teñen un problema, primeiro intentan botalo fora. Se é posible, botarnos a culpa a nos. Sí. Vostede sabe que se é posible botarnos... Se é posible, a xente eu creo que non traga, pero se é posible intentan botarnos a culpa a nos. Non vostede especialmente, pero o señor Cuña especialmente. E desde que intentan botarnos a culpa a nos, cando están metidos no tolladero, pídenos que lle botemos unha mão. Oiga, mire, teñanos un mínimo de respeto. Eu sabe que nunca me neguei a sentarme con vostede, nin co señor Vilariño, que son dous puntales do goberno. Tampouco me negaba a sentarme co señor Cuña hasta o da denuncia. E a da PAC, obviamente, polo da denuncia. Eu, se non me sento que a concelleira da PAC é pola denuncia contra o noso goberno anterior, e o señor Cuña porque foi un inductor dela. É por eso. E vostedes viron que cando houve que sentarse para os remanentes, tuvemos algunha discusión, pero chegamos a un acordo. E eu que pido é que sexamos, se necesitades de nós, por o ben de Lalín, nós tamén debemos estar aquí, o que pido é que seamos recíprocos. O que non me parece de recibo é que vostedes fagan o contrario e logo nos pidan a nós que nos sentemos. Mire, señor González, nós estamos dispostos a sentarnos con vostedes por o ben de Lalín, non teña ninguna dúbida. Pero, se vostedes abriron unha espita de cambiar a ordenanza, o normal é que nos viñeran con un proxecto consensuado dentro do goberno, que é que non ten que propoñer. E nós poder, entre comillas, mellorar esa proposta, ou cambiála. Entón, claro, vostede dino, cando veña o señor Bugallo sentámonos e tal. Eu sabe que non teño ningún problema, aínda que políticamente este nas antípodas de vostede e do señor Vilariño, aínda que este nas antípodas, non me nego a sentarme con vostedes, nunca me neguei. Ao contrario, saben, a nivel persoal, que cando me chaman, se non lle escollo o teléfono, logo normalmente devolvo a chamada. Por lo tanto, non pode ter ninguna queixa neso. Agora ben, mire, señor González, Casares, non nos debía pensar, que nós debemos ser os tontos útiles de todas as xogadas. Porque, mire, eu lembro, nalgún medio de comunicación lin, que o goberno de Rajoy lle había dado unha subvención importante a Raxo e a Xunta de Galicia lle había dado os permisos. Veladamente estaban me acusando a min, porque é o modus operandi especialmente do señor Cuña, veladamente estaban acusando a min de estar en connivencia con Raxo, como se eu lle botaron a mao, entre comillas, na Xunta de Galicia para tramitar o expediente medioambiental, como se eu lle botaron a mao
a nivel de Madrid, que vaya por Dios, ese non ten nin idea de como funcionan as cousas, para que conseguira unha subvención. Oiga, mire, nin o señor Don Xión, nin naide de Raso, mo pideu a min, nin eu fixen. Pero que xa non mo pediron. Nin mo pediron, nin eu fixen. E cando no foragor da batalla vostedes nos queren botar a culpa a nós, e nós a vostedes, pero eu creo que nós temos máis carga de razón, porque somos a oposición, e quen ten que executar as cousas son vostedes, que son goberno, que vostedes gustalle ser goberno para unha cousa e a oposición para outra. Entón, teñen que asumir que gobernar, ás veces, leva consigo tomar decisións impopulares, ás veces leva consigo tomar decisións que poden, digamos, non ser as que queremos, pero son as que nos tocan porque somos goberno. Entón, oiga, mire, non faga chiste. Eu estou disposto a retirar o punto 4, non teño ningún inconveniente, porque eu que quero é que Rapso non se instale en Lalín. Pero vostedes, se realmente queren que Rapso non se instale en Lalín, deixen de marear a perdiz. Deixen de marear a perdiz. Caducou un expediente, porque a día de hoxe non o caducaron. E teñen argumentos de sobra para caducalo. Ese é o que eu creo. O mellor estou equivocado. Se non teñen argumentos de sobra, eu non teño inconveniente en que mos expliquen e eu darlle a miña opinión. Pero en todo caso, se vostedes queren partir de cero, ese expediente cadúqueno. E nós retiramos o punto 4 e vémolo. Eu, desde logo, non o estudiei a fondo. Pódolle dicir unha cousa, que cando nós vimos o problema de Raxo, obviamente tamén consultamos cos nosos asesores para que se podía facer desde o punto de vista medioambiental neste proxecto e tal, e o que nos dixeron é que había esa posibilidade, pero lóxicamente esa posibilidade ten moitas aristas, porque ten pros e contras, claro, e ten contras tamén, e ten pros, e pois tamén está a reclamación patrimonial que poida facer a empresa, tamén está aí, pero mire, vostedes adiantáronse nos medios de comunicación, o señor Vilariño dicindo que o que procedía era facer un acordo e modificar a ordenanza. Mire, eu nesa xa pensei, e máis, eu casi estou convencido, pero non o quero asegurar porque sería mentira, porque non sei, pero o meu olfato dime que o señor Vilariño, cando propuxo eso, bebeu nunha fonte que eu había falado. Bebeu nunha fonte que eu había falado. E que é moi amigo del, pero que é conocido meu. Entón, eu había comentado con esa persoa esa posibilidade. Ten que ir rematando. Había comentado esa posibilidade. E, mire, nos non temos inconveniente en sentarnos, pero non nos tomen por tontos útiles, por favor. Gracias. Fagan, digan a Xunta, independentemente que a Xunta ten o seu procedimento e podelles dicir, a Xunta ao mellor dilles, oiga, nós vamos facer o que marca a normativa e o que nos digan vostedes traenos ao pairo. É normal, eso poden dicir, pero ese é o de menos. O importante é poñer encima da mesa de que o procedimento hai que facer ordinario, non o simplificado na nova andaina que vai comenzar a empresa. E logo, vostedes caducan o expediente porque a día de hoxe está sin caducar e está currando. Gracias. Ese remato simplemente... Terá unha seguinte intervención. Non, pero só remato facendo unha pregunta. Mire, eu creo que hoxe prescribía o plazo de... Nós pedimos ver a documentación do que alegastes en Augas de Galicia. E resulta que hoxe prescribía, a nós non nos comunicaron nada. Creo que, agora, supoñemos que de acordo ca normativa, ao non nos contestar no plazo de 5 días, temos direito a velo ali in situ, e entón, pois, ainda, pois, mellor. Vale, gracias. Ben, canto ao informe a alegación, pois, supoño que se poñerá, descoñecíamos eso. Perdón, ten o señor Cruz a palabra. Ai, perdona, Juan. É que se me deixades dirixir ao pleno, eu creo que imos mellor. Supoño que o PP prefire que a moción que entrego por urxencia se debata por separado para ter máis tempo de debate, non? Obviamente, comenzar falando de que esta moción foi entregada á prensa o 11 de decembro, hai unha serie de dúbidas, houve unha serie de debate con diferentes persoas.
E vendo a exposición do PP, pois parece que se aclaran algunhas das dúdas que tiñamos, pero creo que sería positivo que eso todo que está afirmando o voceiro do PP puidera ser ratificado. Debemos preguntar sobre os informes dos técnicos municipais se son contrarios, porque se son contrarios non debería pasar, según fala o PP, non debería de acontecer ningún problema e co iso xa bastaría para denegar a licencia. Se non son contrarios, mentiría o goberno en algunha cousa. Obviamente, nesta moción do 11 de decembro, xa o meu grupo de traballo deixa claramente dicir que para nós son imprescindibles eses informes locais. Son imprescindibles para poder denegar esa licencia. É imprescindible, entonces, entendemos que prevalecen os informes municipais sobre outros tipos de informes de outros organismos. Queremos. Un dos argumentos de Don Xión, que é a persoa que redactou o proxecto, é que non entregaron en tempo. Xa non estamos dicindo nós, está o dicindo un excompañeiro socialista de que este goberno non actúa en tempo outra vez, porque sí, un técnico pode ser o responsable de non entregar en tempo, pero a persoa, o responsable máximo de vixiar a ese funcionario é o señor alcalde. Entón, vemos outra vez unha omisión do seu deber e ao mellor nun tema dunha gravidade xa considerable. Se nos fixamos no que estamos estudiando sobre as aportacións de capital que fixe o Raxo, vese que empezou con moi poucos cartos e foi aumentando unha serie de ampliacións de capital moi considerables. As suspicacias ou as persoas que queiran pensar mal na rúa poden que cailles a huevo de pensar de que e se Don Xión fora inversor de Raxo ao final, e se esa xunta de goberno local tramitara con connivencia, creo que é a palabra, e claro, eso todo tédelo que aclarar, non por min, a min dame igual, eu por vos, porque a xente pode estar desconfiando moito desto. Aquí, chegado este momento, eu acórdome, e díxeno xa unha vez neste pleno, a nai de Rafael Cuíña dixo, e eu escoitei, e máis desta xente que está neste pleno, dixo, non podéis meter a Nico en urbanismo. Ante unha frase tan grande e tan magna como esta, tedes que aclarar moitas cousas neste tema de Raxo. Como narices alguén compra unha parcela... Ten que rematar, xa pasou 40 segundos do seu tempo. Doulle un minuto máis se quere. Un minuto exactamente máis. Un minuto. Hai dúbidas que se sementan, son unhas dúbidas grandísimas. Como se gasta 1 millón de euros na compra dunha parcela, dunha nave, sin ter a licencia? Hai moitísimas sombras. Polo tanto, debemos ratificar todo o que o PP está falando. Paréceme moi importante o que dixo o voceiro do PP, e por iso quero recalcar. El sí que... Eu non o vou facer, pero el sí que dixo que estaba en contra da implantación de Raxo. Será que ten información privilegiada ou que está máis documentado que algúns dos que estamos aquí. Pero eu tamén lle demando ao concelleiro de urbanismo e ao goberno que se pronuncien si queren que Raxo se implante en Lalín ou se non queren que Raxo se implante en Lalín. Gracias, señor concelleiro. Insisto que é bastante cansino ter que escoitar permanentemente referencias a familiares do alcalde e a propiedades privadas do alcalde, pero este é o nivel... Juan, ante o teu nivel... Estou falando. E continuen por ese camiño que eu voume dedicar á política, nada máis. Adiante, señor Teniente Alcalde. Juan, a verdade é que dese nivel, home, mira, o primeiro que podías facer é coller e pedir o expediente e miralo, vale, porque non miraches nada. Non miraches nada. Porque a Xunta de Goberno Local non tramitou absolutamente nada sobre Raxo. Vale, nada, non lle tocou nada. Por lo tanto, bueno, e logo esas dúbidas, esas cousas que dis, se deixas abandonado, ti mesmo te cualificas, pobre persoa. Ben, quería rebatir aquí ao PP na súa exposición de motivos unha cousa que considero moi importante, e é
que fala dun informe urbanístico solicitado pola empresa no ano 16. Ben, como vostedes saben, e saben mellor que a min, porque na súa época de goberno fixeron como estes 100 informes, non é o mesmo un informe onde unha empresa di vou facer esta actividade, que requisitos se me poñen para esta actividade, vale? Que un informe onde unha empresa solicita certificación urbanística relativa a clasificación e cualificación da parcela con referencia catastral, todo o número de referencia. O que se pon neses informes, neste e en todos os que se fan no Concello que teñen este tipo de solicitud, é dicir, cualificación urbanística dunha parcela. Sabe o que fan os técnicos municipais? Identifican a parcela, collen o pezón e poñen todo o pezón, vale, as partes do pezón que lle corresponde, no informe urbanístico. Non se lle di nada de actividade, nin nada parecido. Sabe por qué? Porque no ano 16 aquí non se presentará ningún papel sobre eso. E o informe urbanístico, que vostedes coñecen porque tiveron nas súas mãos, só se fala das condicións urbanísticas. Por qué? Porque se non se piden condicións ambientais, ou outro tipo de condicións no informe non se solicita, non se dan. E sabe para qué? Para que este Concello non se pille os dedos dando informes que logo poden ser utilizados na súa contra. E é unha tónica bastante habitual que fai este Concello, non de agora, senón xa estando vostedes, e tamén porque creo que nestes casos os servicios urbanísticos e desde a Secretaría Municipal, con moi bo criterio, fan este tipo de cuestións, é dicir, o informe urbanístico vai moi adaptado o que di o PSON. Se queren máis informes, seguramente tardan máis, son máis elaborados e, desde logo, moito máis complexos. Pero, cando se trata de certificación urbanística dunha parcela, vaise única e exclusivamente a eso. Por tanto, eu quero que isto quede ben claro. Señor Crespo, eu agradezolle tamén o tono que tivo, salvo na parte de decir, bueno, que é certo, tiña unha subvención do Estado. Para min eso non quere decir nada máis alá de que ten unha subvención do Estado e pediu, porque evidentemente hai subvencións do Estado para este tipo de actividade. E tamén vou dicir unha cousa. Estuve en contra da implantación de raso en Botos, pero non podo decir que estuve en contra da implantación de empresas que reciclan no Concello de Lalín. Non o podo decir abertamente porque sería unha imprudencia. E sería unha imprudencia, e non digo de Raxo, digo de calquera outra. Sería unha imprudencia porque no mundo no que estamos, onde temos que reciclar e valorizar, e onde temos graves problemas ambientais, todos sabemos da necesidade de que se fagan estas cousas. Desde logo que, por todo o que se foi falando e por lo que xa se coñece, Raxo non cumpre para estar en Botos, desde logo. E por eso, repito unha vez máis, douselle a orden responsables urbanísticos, os técnicos que hai, para que se declare ineficacia da comunicación previa, para que a estudien. Eu non podo dar a orde de declarar ineficacia, vostede sábeo. Eu podo decir que fagan os informes se creen que eso non se pode declarar eficaz, que fagan os informes necesarios e preceptivos. Terá que haber seguramente un informe urbanístico e un informe xurídico que determinen a ineficacia de comunicación previa, logo ser revisado por secretario e levado á Xunta de Goberno. Pero que saiba que esa orden xa está dada. Vale? Xa está dada. Por tanto, quero que quede claro. Bueno, de outras cuestións, bueno, agradezolle quitar o punto 4. Tamén lle quería dicir, fixo unha referencia ao señor Vilariño, que fixo unha proposta. Mire, asegúrolle que estamos perfectamente en consonancia nesa cuestión en canto ao do PSON. Pero hai un técnico municipal, que é Javier Bugallo, que me dixo, mira, posiblemente o preciso e o necesario, primeiramente, deba ser revisar isto. Vostede dixo tamén que ten pros e contras. Claro que os ten, porque podemos perjudicar outro tipo de actividades que se queran instalar en Lalín. E, por lo tanto, debemos ser moi, moi cuidadosos. Gracias. Moi ben. Eu só vou rematar este tema dicindo que en base aos informes existentes, mentre eu sexa alcalde de Lalín, Raxo non terá licencia, punto 1, e que estou en contra da implantación, en base aos informes, desa empresa en Botos, ao igual que estou, por exemplo, en contra da existencia de ENCE na ría de Pontevedra. Eu non cambio de criterio en función dos meus intereses políticos. Porque hai quenes para unhas cousas sí e para outras non.
isto pasa en política tamén. Procedemos á votación. Perdón, vostede dixome que iba a ter unha terceira intervención cando estaba falando aquelo. Rematou, perdón, rematou o debate como... No, pero a moción era nosa. Perdón, dirixo... Perdón, dirixo eu o debate. Pero vamos a ver, cando eu estaba falando... Señor Crespo, está falando o presidente do Pleno. É o que dirixo o Pleno. E vostede tamén o digo. Como hai unha moción despois que creo que presentou o concelleiro non ha escrito, poderemos seguir debatindo deste tema no seu momento. En este momento procedo á votación desta moción. Despois poderemos seguir debatindo sen problema ningún. Votos a favor da moción do Partido Popular? Unanimidade. Seguinte punto. A da P53. Creo que se entregou a todos os voceiros, non? A da P53. Señor Vilariño, ten a palabra. Ten 8 minutos. Tanto? 8 minutos. Bueno, xa falo, digo, non justifico a urxencia, non? Non, pero hai que votar a urxencia, entón... Bueno, pois a urxencia é para que se teña en consideración o antes posible. Pois procedemos a votación da urxencia, votos a favor. Veña, proceda, 8 minutos, gracias. Bo día, e desexarlles feliz ano e tamén aproveitar este pleno para darlle as grazas aos compañeros e compañeiras que, bueno, na fin de semana pasada pois amosaron tanto en termos individuais como colectivos de partido pois o seu, bueno, cariño e recoñecemento a Memphis, non? Dito isto, nada, traemos aquí unha moción que vai de urxencia porque estábamos agardando precisamente si tiñamos noticias respecto que podía ser as tarifas a aplicar para o vindeiro ano, onde todo, e o galla sexa este errado, pero que desde logo ese erro non vai variar desde logo o posicionamento político, pero digo onde todo apunta ao máis que posible incremento da peaxe, da P53. Insisto, se isto non se produce non vai variar nada, pero se se produce ainda vai incrementar a discriminación que isto supón, non? Por lo tanto, é un clásico, en certa medida, que está... Que pasa? Continúa, sí. Que esta moción se debata no pleno de decembro, pero non é máis importante, porque eu tamén en clave local e comarcal vía con certa preocupación como foco de reivindicacións que obviamente teñen unha importancia que ninguén discute, como o da P9 eclipsaba o resto do debate ou da importancia que a P53 pode ter e que, por lo tanto, entendemos que é moi necesario este debate para volver situala no foco e para que, desde logo, teña a importancia que para este Concello e comarca e para a vertebración do noso país en termos de Galiza interior supón ter infraestructuras que, desde logo, contribúan ao desarrollo económico, que non sexan na práctica unha paralización para a actividade económica e que penalicen, como está sendo esta, pola elevada tasa, o tecido económico empresarial e que incluso condicione, evidentemente, o que supón o movimento das persoas, non? Con algo como é máis que evidente coa relación que do noso Concello temos co capital do noso país en cuestións sanitarias, educativas, etcétera, non? Por lo tanto, entendemos que é fundamental retomar esta exigencia, independentemente das cores que gobernen en Madrid, que, desde logo, mesmo resultados tiveron para os nosos intereses ao longo dos distintos anos, onde é posible, porque moitas veces vexo que a excusa que din que non é posible, non? Vimos como cando son decisións exclusivamente políticas e de priorizar gasto, como, por exemplo,
no rescate en Madrid, non? Do que eran os radiais, pois sí que ali sí que se invertiu, polo tanto, evidencia que é un criterio político que isto se atúe ou non, non? Estamos falando dunha infraestructura estatal, pero que a Xunta de Galiza, no seu momento, a fondo perdido, invertiu máis de 60 millóns de euros. E digo isto porque isto é un argumento máis que legitima aos galegos e galegas a exixir que se atúe sobre a mesma por parte do Estado, non? Que é quen ten as competencias. E entendemos que estos 60 millóns a fondo perdido, pois, desde logo, se no seu momento eran justificados para facer viable este tipo de inversión, neste momento son un gran argumento que nos dá a capacidade, desde logo, de exixir que revirtan nunha actuación sobre a mesma. Falamos dunha infraestructura que subiu en apenas 10 anos sobre un 70%. Unha infraestructura que nos, tamén o debate, moitas veces escoitei, que se iban a aplicar, se iban a actuar sobre autoestradas que a xente non tivera unha alternativa real á mesma. Nos entendemos que a Nacional 525 é un vial totalmente obsoleto, con moi pouca capacidade, desde logo, de absorber e de cumplir a función que a día de hoxe requiren este tipo de conexións e que, polo tanto, non temos unha alternativa en condicións para evitar esta autoestrada, non? Estamos falando incluso de un auténtico desmadre e consentimento porque debe ser o que si que é das autoestradas, evidentemente, máis caras do Estado, pero é unha autoestrada que é tal a deixadez e que existe sobre a mesma que por non ten nin bonos de desconto a usuarios habituais, non? Quero dicir, choca moito ver como con esta infraestructura se lle deixou facer o que quixeron con ela, pero que, desde logo, non tivo máis mínimo tipo de actuación. E, ademais, tamén poñer en riba da mesa que todos coincidiremos que, en vez de vertebrar o país, pois esta autoestrada o que se convirte na práctica nos últimos anos, pois é, nunha función especulativa, onde, en clave de usura, varios fondos de inversión que superan máis do 60% son os propietarios da mesma, non? Falo de propietarios canadienses, holandeses ou británicos. Isto é o que se fai en realidade e que a xente non o sabe, con inversións públicas, non? E con infraestructuras que, desde logo, non responden o que nos entendemos que tiñan que responder. E neste tema entendemos que hai que ter acordos unánimos, e eu estou convencido que esta moción o vai ter. Tamén esos consensos que se falaban en anteriores puntos aquí, que eu, desde logo, defendo que son fundamentais, haxa maiorías ou non haxa maiorías e, desde logo, cando non haxa hai máis, é evidente, aquí ninguén somos inocentes ao respeto, non? Tamén, falando de maiorías, tamén quero aproveitar, que me ven agora a cabeza, ainda que está algo fora do punto, que lleimos o Partido Popular convocar unha reunión para entregarlle o tema dos pregos que xa están feitos sobre o tema da auga, non? De prescripcións técnicas e cláusulas administrativas, para que, desde logo, podan coñecelos e aportar todo o que desexen ao respecto e podamos sacar adiante o mesmo, non? Polo tanto, tamén nesta materia, sumarlles este convite e que, desde logo, podamos facer entre todos o mellor posible nesta materia, non? Por lo tanto, eu creo que son as cuestións importantes as que temos que sumar. Nós, desde logo, estamos convencidos de que iso é o importante, o que os veciños nos requiren, a defensa do interés xeral, das cousas que, desde logo, lle afectan no seu día a día, o que nos fan máis competitivos, o que nos fan mellorar a nosa calidade de vida, e, polo tanto, nesas estamos, non? Polo tanto, permitídeme tamén retomar o tema da autoestrada, non deixando esa petición, que quede esa petición en Valeiro, unha petición e un anuncio firme que os imos convocar
na vindeira semana, cando vostedes poidan para sentarnos a falar do mesmo e entregarllos, para que vostedes os coñezan e podan participar deles. Tens que ir rematando, por favor. Sí, remato xa. E depois outra cuestión da autoestrada, que isto xa é o colmo dos colmos, non pagar por algo que é patético, como é desde logo o firme da mesma, non? Todos os que transitamos por ela, pois nos damos conta que, claro, o carril dereito, pois cando chove, evidentemente, pois é intransitable, non? Bueno, entón xa hai... Bueno, non é raro ver como vas por ela e hai xente que por sistema xa vai polo carril esquerdo para evitar o que ese efecto de aquaplaning que lle chaman, porque xa hai inseguridade de transitar sobre ese carril dereito polos dous lados, por certo, quero dicir que eu non sei cal é aí o problema, un problema evidentemente técnico que non asume esa auga, non é capaz de sacala, pero tamén implica que o coche que vai detrás tamén, pois esa auga estancada, pois lle faga que sexa un perigo evidente, non transitar sobre a mesma. Entón, a min que alguén me explique que era o beneficio e a justificación de non actuar. E, sobre todo, insisto, remato xa, que os datos dos usuarios aumentou este ano, non? Polo que estivemos vendo, polo tanto, é bastante difícil justificar que non se actúe sobre a mesma. Gracias. A Partido Popular ten 5 minutos. Sí, eu gustaríame que se ten unha copia que nos la dé. Copia da moción. Onde está? Eu teño aquí unha do teniente alcalde, solitud de comparecencia no pleno. Pois non a teño por aquí, que algún de vos, deu algún de vos. A miña está con anotacións de vos de volta. Non, pero... Ben, vamos á parte dispositiva. Vostede debería saber que, inda que estemos de acordo con esas eivas que ten a autopista a Santiago, que sin dúbida é unha das máis caras de Galicia e supoño que de España, unha vez máis, podendo estar de acordo na súa exposición, pois no que toca a parte dispositiva da mesma, xa peca vostede na entrada co punto 1, exixirlle ao Goberno da Xunta de Galicia que dentro do seu ámbito competencial asuma de maneira clara e firme o compromiso de realizar todas as xestións necesarias para propiciar con carácter urxente a rebaixa inasumible da peaxe da AP53. Estando de acordo con eso, oiga, esa autopista é propiedade do Ministerio. Por certo, foi reclamada polo Goberno por unanimidade polo Parlamento galego a súa transferencia. Foi reclamada, creo que en 2 ocasións. E hai un acordo, polo menos un deles, hai un acordo unánimo, donde o Parlamento de Galicia, que non o Goberno de Galicia, o Parlamento de Galicia pídelle ao Goberno do Estado que traspase esa autopista a propiedade da Xunta de Galicia para que lle poida aplicar os regulamentos. Por lo tanto, o punto 2 debería ser o punto 1, porque o primeiro é reclamarlle a quen é o propietario, que dentro do seu ámbito competencial, como dentro do seu ámbito competencial, é que o ten todo. É que, a ver, se esta moción a presentara, pois, ao mellor, outro concelleiro, o señor Medela, por exemplo, pois, que a utiliza bastante, supoño que como a min, seguro que eu podría entendelo, pero presentando a vostede, chirríame, porque vostede creo que sabe perfectamente, pola experiencia que ten en política, quen é o ámbito competencial. Como reclamarlle ao Fomento dentro do seu ámbito competencial? É que o Fomento competencial é todo porque é propiedade do Ministerio. A autopista é propiedade do Ministerio neste momento, pedida pola Xunta de Galicia, polo Goberno de Galicia, e pedida polo Parlamento por unanimidade, e tamén por este Concello,
que lle traspase á Xunta de Galicia para que lle poida aplicar os descontos que a Xunta de Galicia lle está aplicando ás súas e que aquí, lóxicamente, non lles pode, digamos, aplicar. Pedirlle á Xunta de Galicia que dentro do seu ámbito competencial? Sí, por suposto, pero poño como un punto menor, non como o primeiro. Ese é a Xunta de Galicia. Vostede o que está intentando decir con esta moción é que a Xunta de Galicia é responsable dese desaguisado. E non, a Xunta de Galicia non. Mire, como eu que lle pido é que modifique que primeiro os puntos, o 2 que pasa a ser o 1 e o 1 que pasa a ser o 2. Eu propoño iso se vostede quere. Nós vamos a votar a favor, se aí digo cambie ou non cambie, vamos a votar a favor porque estamos de acordo. Pero mire unha cousa, que eu digolle que iso é propiedade do Ministerio do Fomento en exclusiva, que o Ministerio do Fomento, así como agora hai un acordo por parte do Estado de AP9 podela pasar para, digamos, a propiedade da Xunta de Galicia, digamos, no ámbito competencial, que en vez de dicir aí do Estado que decida a Xunta de Galicia, pois eu creo que a P53 debería levar o mesmo recorrido. Por tanto, xa lle anuncio que nós aquí imos ter unha moción que estamos elaborando para que veña con criterio, con rigor técnico. Nós imos pedir que, igual que pasou ca AP9, que despois de loitar moitos máis anos ca AP53, lóxicamente, despois de loitar moitos máis anos ca AP53, agora, por fin, o Goberno do Estado, a petición de todos os grupos políticos galegos que estuveron hai 15 días en Madrid facendo esa proposta, e parece ser que o Goberno vai asumir que despois de que asuma, unha vez asumida a AP9, que inmediatamente a seguinte en asumir por parte, o sea, de deixarlle ao Estado a Xunta de Galicia, que sea a AP53. Para que a Xunta de Galicia, despois, non teña excusa para poder aplicarlle as rebaixas que lle está aplicando as que son da súa propiedade. E, por tanto, xa lle digo, nós estamos preparando unha moción nese sentido e tamén lle queremos poñer unha engádeda que, así como vostede fala dese carril, que, por certo, estamos circulando todos cara a Santiago dunha maneira, cando chove, bastante anormal, ya que estamos indo todos polo carril rápido, co cal o carril lento convírtese no rápido se te queren adelantar, e xa vi máis dun acontecemento onde adelantan pola esquerda porque a xente vai pola dereita porque ten drenaxe e o outro non ten drenaxe. Aí realmente fixeron as cousas mal. Eu só podo ter palabras de rexeitamento para a cega, porque fixen xestións, por certo, non sei se vostede fixeron algunha, eu reuníme 3 ou 4 veces cunha cega polos problemas. Vostedes reunironse algunha vez cunha cega? Que a autopista central de Galicia, eu non sei, pero é que eu reuníme 3 ou 4 veces. Foron infrutíferas de todo, tamén teño que dicilo, porque pedinlle que os que teñen telepeaxe que tuveran a mesma bonificación que ten, por exemplo, a AP9, cando vas de ida e volta, pedinlle o tema do carril, do arreglo do carril, que fixeron ao revés, non sei se cal é o responsable, pero desde logo que é kafkiano que o carril que ten que ser máis seguro, pois o convirtan no máis inseguro cando chove, e, por lo tanto, xa lle digo, nós imos lle votar a favor, pediríalle se quere que cambie o punto 1 polo 2, e tamén lle digo que nós imos ter unha moción pedindo que, igual que pase ca AP9, tamén lle pediremos a todos os grupos que compoñen un arco parlamentario galego, que tamén ocurra o mesmo que a P53, que se prepara a documentación para que se traiga a P53, perdón, que a P53 cheña o mesmo resultado que a P9, e non en tanto tempo, por suposto, como pasaron que a P9. E tamén unha reclamación que iso sí que habría que facerlo xa agora mesmo ao Ministerio, e é que a P53 que resulta que é de peaxe encuberto ou peaxe en sombra, como se chama vulgarmente, resulta que os accesos digo porque ando moito por ela, conduzco moito por ela, bueno, reservo para a segunda intervención, non hai problema. Ten razón que queda na segunda intervención. Si, non, vamos a ver, estando de acordo, non vou estenderme na intervención. En todo caso, vamos, vostede pensa que a relación dos puntos se prioriza e para nada, quero dicir, sitúe os puntos da resolución e como vostede queira non hai ningún problema. En todo caso, por suposto que non descoñecemos a materia competencial e na propia moción vai. En todo caso, que reclamamos con ese punto é que a Xunta non pode mirar para outro lado
respecto que, ainda que non sexa de carácter competencial esta AP53, en exixir desde logo medidas sobre ela. E digo isto, e xa os puxe na anterior intervención, respecto a que todo é AP9, vale? E aí evidencia o papel que a Xunta tivo respecto a mesma subindo, despois de moito, unha iniciativa do BNG e depois foron os outros tres ali a Madrid a defender o traballo que non era deles, por certo, se non o digo rebento. Eso ocurre moitas veces. Sí, bueno, pero neste caso ocurriu eso e eu teño que dicilo, por se non rebento. Pero foi un acordo unánime. Sí, unha iniciativa do BNG e depois foron os outros tres grupos ali a Madrid a quedar de campeóns. En todo caso, esta é a situación e como esta é a situación, nós pensamos que a Xunta ten ese papel non de exixir que sexa competencia, que se trasladen as competencias precisamente para a Xunta e que aí se poda actuar. A iso nos referimos, e na propia moción vai implícito esa cuestión, non? Por lo tanto, aquí o que se trata é de sumar e o que se trata desde logo é que existamos. Quero dicir, que o que percibo no problema desta autoestrada é que existamos, porque neste país existe o interior. E eu creo que no debate político eso é algo que a veces queda esquecido por parte dos políticos. Obviamente priorizan as cuestións que todos temos na cabeza respecto á poboación e a certos eixes vertebradores deste país, e eu entendo que non somos, como esa Galiza interior, os grandes perxudicados. E eu creo que temos que volver, e insisto, aquí é unha cuestión de consensos, e estamos todos de acordo, pero realmente non un brindis ao sol de votar unha moción e que aí quede, para que desde logo isto se produza. E insisto, é unha moción reiterada, pero unha moción que sempre caeu no esquecemento por parte dos distintos gobernos de Madrid. Polo tanto, a ninguén se escapa que isto ten que ter un compromiso e unha vontade política, non existe outra. E iso é a cuestión que eu creo que temos que exixir o respeto, non? E aí, desde logo, a nos van a topar, non? Terminaches? Sí. Carai. Seguinte, non digo, foi moi breve, raro en ti. Seguinte intervención. Se quere alguén máis. Eu, se me toca. Ten unha segunda intervención. Pero, en teoría, tocaría a Juan José, pero non sei. Pero eu creo que este tipo de temas non lle interesan moito. Ben. Xa lle digo, vamos, cambie non lle cambia a orden dos puntos, é igual, non hai problema ningún. É dicir, estamos de acordo. A autopista esta, pois a verdade é que nos dá moitos dolores de cabeza. É certo que tuvemos a autopista antes que a moitos outros sitios. Lóxicamente, pois a verdade é que saleu cara, pero levamos moitos anos disfrutando dela. Eso hai que valorarlo tamén. Eu, como digo, nós estamos preparando unha moción nese sentido que tamén espero que o Goberno apoie e que espero ter para o próximo pleno, porque quero ter a documentación toda precisa. Eu quero tela, non quero fazer unha moción de urxencia, donde nós imos pedir dúas cousas. Imos pedir que, igual que pasou ca AP9, que está a pasar ca AP9, que fagan o mesmo procedimento ca AP53 para que pase a propiedade da Xunta de Galicia, condonando os 60 millóns de euros que ten que devolver por culpa do Ministerio, perdón, que está devolvendo a concesionaria ao Ministerio, e que, se se condonan, obviamente valerían para abaratar moito a peaxe. Iso, con outro incentivo da Xunta, valería para poñer a peaxe nun porcentaxe razonable. Eu creo que a peaxe da P53, se pasara a costar a mitad, pois sería un peaxe razonable. Se o Ministerio condona os 60 millóns de euros que a Xunta puxo a fondo perdido e que o Ministerio puxo a devolvelos con intereses ao longo de, creo, de 25 anos, creo que se podría abaratar razonablemente a peaxe, dunha maneira importantísima, sin duda. Imos traer esa moción, como digo, ao próximo pleno se podemos, e tamén outra cousa que, así como vostede mencionaba que é de xulgado de guardia o firme que votaron no carril dereito, ocorre outra cousa que vostedes non se deron conta, que eu que me toca andar de noite, como onte, cando tiven que vir, que fun en coche precisamente por si non
porque o pleno do teito de gasto dicíase que podía terminar ás 9 da noite, e polo tanto non podía estar hoxe aquí po pleno, porque xa non podía chegar a ningún vuelo, nin o tren. Fun en coche, cando viñen, obviamente, pois, tamén a verdad, teño que decir que iba un pouco despistado, pero paseime de largo, contaba salir en Lalín Sur, fun salir ao polígono Lalín 2000 porque me pasei ali en Botos. E sabe por que me pasei? Porque esa autopista, despois de ser unha das máis caras de España, resulta que nos enlaces non ten alumeado público. Pero a AP53, que non é de peaxe, si ten alumeado en Piñor, ten alumeado no enlace de Piñor, e ten alumeado no enlace de Carballiño, e ten alumeado despois no outro enlace que ten alá xa onde se aparta para Carballiño, no primeiro, alá onde está xa chegando a ponte. É dicir, a AP53, que se paga de peaxe en sombra, ten iluminados os accesos, ou as salidas e entradas, e a nosa non o ten. E onde había unha churima desas, e obviamente non me dei conta. Eso non é o problema, pero non é que se me ocurrirá onte, é que eu xa dixen que isto sí que o ten que fazer a AP53. A AP53 está ganando cartos, a CEGA, a Autopista Central de Galicia, bueno, agora a nova propietaria, vamos, ten que dotar as saídas todas, porque ademais non ten alumeado, en si lle dá un pouquiño por que hai o peaxe, pero nin siquiera moito, porque hai ali o peaxe. Pero é que non ten nin a outra, o sea, prácticamente non ten iluminado ninguna das saídas, das 3 saídas que ten. Tamén imos pedir que xa, independentemente se traspasa ou non, que se poña, por seguridade vial, que se poña a iluminación nesas 3. Por a nosa parte, nada máis, imos votar a favor. Paco, queres decir algo máis? Procedemos á votación. Votos a favor. Unanimidade. Seguinte punto, por favor. A seguinte moción por urgencia é de Nicolás. Nicolás, ¿se copia de Nicolás? Sí, ten todo o mundo copia. Eu quería, bueno, a urgencia desta moción é porque como unha comparecencia, e se non se pode comparecer, sería para poder comparecer no seguinte pleno e non demorar máis. Nestes últimos días, bueno, ese é o motivo de urgencia, se queredes a votamos ou non, non? Votos a favor da urxencia. Proceda. Ben, como nos últimos días estuve vendo certas informacións, eu son o responsable da execución da estrategia Lalín Suma 21, e como a verdade que creo que está sendo absolutamente escrupulosa, vanse cumprindo os fitos que estaban programados e demais cuestións, xa a miña idea era, ao rematar o ano, facer unha comisión informativa extraordinaria, pero considero que unha comisión informativa extraordinaria, pois, ainda que se pode falar ali perfectamente e mostrar toda a información, considero que unha comparecencia plenaria pois é moito máis aberta, podense facer as preguntas que se queren, e ademais hai presencia dos cidadáns si queren e dos medios. Por lo tanto, pedín facer esta comparecencia para o seguinte pleno. Algún comentario? Se un concelleiro do goberno quere comparecer, faltaría máis. Estamos de acordo. Procedemos a votación. Votos a favor. Entendo que unanimidade. Seguinte punto. Bueno, a seguinte moción é unha moción de Juan Cruz. Ten 8 minutos. Primeiro, se é tan amable, xustifique a urxencia brevemente. A urxencia simplemente... No, eu non. Tampouco ti as repartiras, pero eu non as repartín. Proceda coa urxencia, por favor. Como convocaste esas comisións informativas que me pasou por o tema do día festivo, e despois tuve un ordenador o ordenador onde teño certificado digital, estivo sin estar operativo. Por lo tanto, tomei a decisión de traela a pleno para poder debatila unha vez que estaba a do PP tamén. Eu creo que podía contar a verdade, decir que, mire, é que
Non, Non son moito de traballar, finese no último minuto e quero que vaya para diante. Imos a aceptar igual, hombre. Pero está fechada do 11 de decembro e mandei na prensa. Teño emails de que mandei á prensa o 11 de decembro. Sí, na prensa é onde se presentan as mocións, sen dúbida. Procedemos á votación da urxencia. Votos a favor. Veña, ten 8 minutos. Quería aclarar, saber si queda pedido o informe urbanístico sobre o tema das ilegalidades para que se pronuncie Nicolás, eso despois que me conteste o PP. Sobre a Xunta de Goberno local non puxo impedimentos, non se pediron informes medioambientais, quedou claro neste pleno. É unha obviedade que houve un cambio de opinión por parte do Goberno. Creo que lle fixemos un favor á oposición ao alcalde, porque así pode acotar as súas declaracións en prensa e agora xa pode meter en canto os informes técnicos sexan negativos, xa oramente en canto sexan negativos, xa outra das premisas do debate está cumplido, recoñécese que os informes técnicos son negativos, ollo ao dato, recoñécese que son negativos cando están mal feitos, hai o propio Don Xión, o propio técnico que fixo o proxecto, di que hai leis que non estaban vixentes e di que se entregaron fora de tempo. Ollo ao dato que eu estou por afirmar de que se a día de hoxe se pide un informe técnico ao técnico de medio ambiente, probablemente non poña pegas para dar a licencia. Polo tanto, despois do debate que houve hoxe, hai que acotar tamén, hai que facer un punto máis na solicitude desta moción, que quero que apunte o secretario. A maior de todo o que se pide, vaise pedir, pedimos ao alcalde informe técnico de medio ambiente que aclare se Raxo, a 28 de decembro de 2018, se adapta á legalidade e o Goberno pode proceder a conceder a licencia á empresa. Esa é a primeira premisa. Polo tanto, queda claro de que Cuiña tamén vota en contra de Raxo, queda claro de que cambiaron de opinión, cambiou de opinión Nicolás, e queda claro de que deixaron vendido a Don Xión. En consecuencia, sacamos a conclusión deste pleno, aínda que queremos enfatizar no mesmo e que quede escrito sobre informes técnicos en papel, sacamos a conclusión de que o alcalde non fixo todo o posible para denegar a licencia, porque el recoñeceu aquí mesmo que tiña informes negativos. A nosa inquietude é saber se realmente estes informes locais ten razón o PP. Claro, a nós non nos chega hasta aí as nosas entendedeiras. Por lo tanto, queremos saber, solicitamos ao alcalde que o informe, nestes informes que se están pedindo, defina se estes informes locais negativos poderían definir a negación da licencia por parte do Concello para a implantación da planta. Chámanos moito a atención que nós estamos por afirmar que o técnico de medio ambiente poñería poucas trabas ahora a Raxo. Polo tanto, aquí ven unha admiración absoluta miña de hoxe. Por que declararía ante un xuiz o informe de medio ambiente se lle preguntan por que entregou tarde eses informes? Que declararía nesa hipotética situación? Porque o derradeiro responsable en cumplir para que se emitisen os informes en tempo é o alcalde. Entón, nós vamos a estar aquí velando tanto por si a viabilidade da licencia era óptima como por si puido haber informes negativos. Polo tanto, aínda non temos claro de que o alcalde estea dicindo toda a verdade. Insistimos en que se pida este informe técnico a día 2, a día 28, con todo o procedemento como está aberto. Fora desto, queremos seguir na última parte da exposición, ler a última parte. Solicito ao alcalde que aclare mediante os informes técnicos oportunos, estes que se están falando, se é suficiente o traballo que se fixo para denegar a licencia de Raxo, tal e como afirmou o alcalde, en cuxo caso non habería ningunha necesidade de alteración do pexón. E se non é suficiente, insto ao alcalde a que recoñeza que non fixo o seu traballo, ben, e os informes non son suficientes ou son extemporáneos. Sí. Partido Popular, quere decir algo?
Ben, xa o dicíamos na moción que nos presentamos, o tema de Raso a verdade é que foi unha auténtica tomadura de pelo desde o minuto 1. Nos creemos, estamos convencidos de que o goberno non lle importaba para nada que se puxera esa empresa aí, sin dúbida, e como cando interviu o tenente alcalde, e despois quixen eu intervir, e o alcalde conciliador que temos, pois negou unha palabra. Agora, como estou no uso da palabra porque me toca por lei, non lle queda máis remedio que escoitarme. Mire, nós non somos responsables de que vostedes sean tan insensatos de decir nunha nota de prensa que me teñen que pedir explicacións a min, polas xestións posibles feitas ante o Ministerio pola subvención que lle deron a Raxo ou ante a Xunta de Galicia. Eu xa dixen que eso non é que sea mentira. E pregúntelle vostede a don Xión, que supoño que ten línea directa con el. Tamén me dirá ahora que non a ten, pero eu sei que sí. Pero xa me pregúntelle a ver se dirixeu a min para que eu lle fixera algunha xestión coa Xunta de Galicia ou se dirixeu a min para que eu lle fixera algunha xestión co Ministerio correspondente. Bueno, eso é de perugullo, sí, pero vostedes no seu afán de enmerdar todo non se lle ocurre outra cousa que para Itumás agarrar e soltar eso na prensa e dar a entender como se eu tuvera algo que ver con que eles teñan unha subvención ou tuveran o trato que tuveron por parte da Xunta. Oiga, nada máis lexos de realidade. Vostedes tramitaron isto desde o minuto 1 mal. Vostedes fixeron unha auténtica chapuza e cando se deron conta de que era unha auténtica chapuza por parte do Concello e de non haber respondido en tempo e forma, que eso é moi grave, que a propia Xunta, si tramitou iso como tramitou, foi pola falta de delegacións do Concello de Lalín, e logo tamén decirlles que a ver se dunha vez por todas nos enseñan as delegacións que fixeron ante Augas de Galicia. Agora ao acabar o pleno poden nos enseñar si queren, xa que non responderon en tempo e forma. Eu que lles digo é que quítense dunha vez a careta, fagan o seu traballo. O Concello ten competencias sobre as licencias. Eu que máis competencias ten o Concello, sin dúbida. E, por tanto, como eu que máis competencias ten, execútenas. E non se valgan de subterfuxios como o que utilizan aquí, é que vamos iniciar o expediente. Oiga, mire, Concho, sexamos serios. Primeiro fagan os seus deberes. E caducar o expediente. Despois, se quere, vemos pros e contras de facer unha ordenanza a ese efecto. Así que, sexamos serios, aquí o concelleiro nun escrito pide unha serie de informes que eu creo que deberán ser aclarados, como tantos outros, e pola nosa parte, pois, en principio, estamos de acordo. Gracias. Ben, non vou entrar a debatir con Juan José por motivos obvios, porque esta moción, pois, realmente é indigna de vir a este pleno. Pero pediría ao Partido Popular que non compre esta moción. Non, que non compre, quero dicir, que non voten a favor desto. Esta moción nós non íbamos nin a intervir, pero como non me deixaron intervir na nosa... Bueno, xa, pero entre intervir e non intervir, e votar e non votar, pois eu pediríalle que non votaran a favor, porque entendo que, bueno, se queren emponzoñar máis as cousas, temos capacidade de emponzoñalas máis. Eu creo que, mire, vostede sabe, señor Crespo, que veu o expediente, tuvo acceso ao expediente, salvo esas alegacións que espero que lle pasen inmediatamente sobre Augas de Galicia. Ten moitísimos informes, algúns negativos, e vostede veunos. Entonces, solicitar ao alcalde que se defina os seus informes locais negativos en relación de RAS. A parte positiva non a temos aquí. Tedela aí? Poden nos dar unha copia. Non, é o mesmo que vos pasaron a vos. Solicitamos ao alcalde, está na parte de atrás, solicitamos ao alcalde informa que se defina... Non a temos, Asegúrolle que isto non ten nin pés ni cabeza, que non se sabe o que se pide aquí.
o alcalde aclarar informes, non sei que, está todo no... Si houbera molestia de solicitar a documentación e poñerse a mirala, pois igual aforraríamos moitas veces vir a este pleno, non falo por vostedes, vale? Vir a este pleno a falar destas cousas, porque todos os informes están ali, os informes medioambientais, e de algúns deles falose en repetidas ocasións. Entonces, bueno, pois creo que está todo ali. Xa non digo polo corpo da moción que, bueno, que xa non sei, hai xente que incluso se mete aquí, bueno, en cuestións familiares non só de xente do Concello, senón de xente externa ao Concello que non ten nada que ver con este Concello. Algo que ver ten? Bueno, non, a filla dun señor que é exconcelleiro, pois... Pensei que decías por os Hernández. É dicir, que non sei que ten que ver, non? Eu non vou facer máis aportacións. Quero intervir, obviamente, nas verbas do voceiro do Partido Popular, denota que coñece moito máis do que se quere falar. A frase, que quero que conste en acta, Crespo dixo hoxe aquí, gobernar ten sinsabores. Polo tanto, queremos enfatizar que toda a moción é unha estrategia propia do noso grupo de goberno para chegar agora, neste momento, a ver o pronunciamiento do técnico de Medio Ambiente, ese que, por cuestións que don Xión di, fixo mal o seu traballo, niso non é o noso problema, pero nós estamos hoxe documentados para afirmar que ese técnico de Medio Ambiente daría licencia, daría informes positivos para a implantación da planta de Raxo. Quero unir os dous argumentos. Crespo dixo neste pleno gobernar ten sinsabores. Polo tanto, nos pedimos ao alcalde informe técnico de Medio Ambiente que aclare se Raxo a 28 de decembro de 2018 se adapta á legalidade e o goberno pode proceder a conceder a licencia. Con todo isto, queda definida a moción e todos os epígrafes anteriores procedemos a lelos se queredes, pero teñen a intención de que se retracte o goberno e sexa quen de dicir se cambiaron de opinión ou non cambiaron de opinión no proceder deste tema de Raxo. Polo tanto, o que nos parece fundamental é o último epígrafe que acabo de ler e que queremos que con carácter de urxencia o alcalde proceda a dar orde ao técnico de Medio Ambiente para que se postule e para que nos ilumine cos seus argumentos neste decembro de 2018. Ben, se tiña a palabra? Sí, adiante. Ben, eu vendo a parte dispositiva, independentemente de que na primeira parte poida non compartir algunhas das cousas de que dice aquí o concelleiro non ha escrito, eu realmente o que me centro é na parte dispositiva. A parte dispositiva eu non a vexo nada grave. Aquí o que pide é que pide dúas cousas. Solicitamos que o alcalde informe, non está solicitando nada. Solicitamos que o alcalde informe que defina se os informes locais negativos á implantación de Raxo poderían definir a negación da licencia por parte do Concello a implantación da planta. Eso non ten ningún problema, supoño, eu non o vexo. No mesmo informe que se aclare se os informes do Concello se entregaron fora de plazo e se os informes locais poderían prevalecer sobre os outros organismos. Hai que informe o que lle informe o técnico municipal ao efecto. Por lo tanto, eu aí non lle vexo ninguna gravedade solicitar eso, un informe do alcalde. E o segundo é solicitar que o alcalde aclare, mediante o soporte nos informes técnicos, se é suficiente o traballo que se fixo para denegar a licencia de Raxo, tal como afirmou o señor alcalde, en cuxo caso. O que pide é un informe do alcalde, non pide outra cousa. Por lo tanto, nós non lle vemos ningún problema a esta moción, independentemente que na parte explicativa podamos non estar de acordo con algúns das afirmacións que aquí se fan. Falamos da parte dispositiva. Aquí pide dous informes do alcalde. Vou a proceder a estudiar a carreira de Enxeñería de Camiños, Montes, tal, para poder emitir informes. Eu. Cantas veces... Escoítame.
Cantas veces me tes denegado un informe, por eso veño aquí a pedilos ao pleno, porque podería facer por solicitude de documentación, pero para que me estedes xogando comigo no Concello, ter que esperar 3 horas para que veña a documentación, ter que tal, podería pedirlle ao PP o tercio do voto da corporación para ter estes informes, pero ti mesmo denegáchesme informes que a valedora do pobo me daba razón por non poñer na palabra solicito ao alcalde. Ti mesmo, e está aquí ten que dar fe o señor secretario, negaches por non poñer esa forma de redacción. Xa non ten a palabra, eu poñereme a facer informes, non hai ningún problema. Irás a facer informes a quen perteneza, non? Terás que poñer a facer informes... A mellor xa os fago eu directamente. Non creo que esteas preparado para eso. Non, bueno, vas aprendendo cousas. Procedemos á votación. Sí. Eu aquí, cando pide, aquí na parte expositiva, primeira e segunda, solicitamos ao alcalde informe. Que unha comparecencia, unha explicación no pleno, ou ten que facer un informe por escrito? Non sei. Informe técnico do técnico que... O sea, que o alcalde solicite o técnico... O alcalde solicite informe, sí, o técnico que vostedes consideran... O sea, non quero informe, sino que pido un informe. O sea, que non o teño que facer eu directamente, non? Que no segundo tamén, non? Pero é que isto é ridículo, vamos. Se me puxestes trabas, me negastedes informes xusto por esta premisa. Estamos de acordo contigo que é ridículo. Home, por Dios. Bueno, está claro que eu pida aos técnicos que informen, vale. Procedemos á votación. Acordadevos... Votos a favor. Votos a favor. Votos en contra, ningún, e nos pasamos directamente de votar. A mí o que sí me gustaría é que en algunha ocasión alguén me sacase unha declaración miña escrita ou en audio dicindo que estou a favor de Raxo. Unha sola. Non hai, claro, evidentemente. Seguimos, adiante. Bueno, a cuarta moción é unha moción do Partido Popular sobre a execución do Parque Canino. Ben, é un tema que traemos aquí... Disculpe, primeira urxencia... Si, vou explicar. Traémoslo por vía de urxencia porque o pleno do mes que ven pode ser tarde, por eso traemos a este pleno, pero lóxicamente despois quero explicar o porqué da mesma. Procedemos á votación da urxencia, votos a favor, unanimidade. Ten 8 minutos, gracias. Ben, como saben, o parque onde se quere poñer o parque canino, dentro dese proxecto que levaba 3 parques, pois connosco non foi negociado no seu momento para nada a ubicación e, polo visto, o que din os veciños é que con eles tampouco se escoitaron, que tuveron unha reunión con eles e que quedaron de escoitalos e que non se escoitaron como ese é o que afirman os veciños, de feito, pois recolleron firmas contra a instalación do mesmo ali. Eu xa dixen públicamente, tivemos unha reunión con eles, a concelleira e máis eu, e agradezco o talante da concelleira, de que a mí non me parecía a ubicación adecuada. Non me parecía a ubicación adecuada xa non porque protesten os veciños, que tamén, sin dúbida, é importante que haxa rexeitamento social ao mesmo, senón porque entendemos que haberá outros sitios máis axeitados e que teñen que estar non tan metidos no centro do casco urbano, como é o caso este, e, sobre todo, creo que tamén o espacio non é o máis adecuado porque considerámoslo insuficiente. Por lo tanto, non nos parece o sitio por ser unha trama, estar dentro dunha trama moi urbana, e, por lo tanto, para que causara menos molestias, teria que estar nunha ubicación onde houvese menos viviendas, e tamén o sitio non nos parece o máis axeitado. Independentemente que traemos aquí esta moción, eu dixen no seu momento a concelleira que nós estamos dispostos a falar do tema, pero o que vemos é que non hai o goberno pois realmente non quere quitar dali a instalación do parque. É certo que está axudicado, eu consulteino a técnicos de fora, porque os técnicos da casa, pois lóxicamente, pois obviamente, pois xa seguro que falaría con eles a concelleira Celia, realmente se hai forma de non executar a instalación, simplemente o que fai falta é ter vontade política. Nós, polas razóns que acabo de decir, que non nos parece o sitio adecuado e que hai protestas veciñales, entendemos que se debe deixar sin executar esa parte do proxecto. Fórmulas hai varias. Nós aquí o que propoñemos é instar ao goberno de Lalín
a que deixe sen executar a instalación do parque canino na confluencia de Rúa Sotero Pedrallo e Fonte Sanguiña polo alto nivel de rexeitamento xurdido entre os veciños propietarios de ambas as rúas. Segundo, instar ao Goberno da LIN a que negocie coa empresa adxudicataria a inexecución da parte do proxecto correspondente ao parque canino e a que proceda a indemnización por dita execución, se fora necesario. Cando está adxudicado un proxecto, proceden dúas cousas. Obviamente, hai que sentarse ca empresa adxudicataria, intentar negociar con ela que, porque existe un rexeitamento social, pois que esa parte dese proxecto que ten tres patas non se pode executar e poder chegar a un acordo polas boas, e se non fora así, poderse obligar á empresa a que non execute, co cal, dando as órdenes pertinentes, co cal, para elo, o que hai que facer é indemnizarlle co que dice ahora mesmo o procedimento legal, que é o 3% desa parte do proxecto, non da totalidade do proxecto, como cheguei a escoitar en algunha ocasión. E logo tamén puñemos un terceiro punto, que é comunicar á Diputación de Pontevedra a modificación de dito expediente para que a cantidade de cartos que se deixaron de invertir en ese proxecto se poidan dedicar a outros proxectos similares ou como fixeron no seu momento co estudio museístico e museolóxico de Liñares, que o deixaron sin efecto, meteron os cartos noutras cousas e logo máis adiante trouxeron, meteron no plan seguinte do ano seguinte, que acabamos de ver agora, que acaban de solicitar exactamente o mesmo. Confiemos en que desta vez vai a vencida, sobre todo porque lle dará tempo de preparar as cousas como eles queren, cousa que antes non lles dou, senón non ten o xeto que o deixaran sin efecto un ano para o ano seguinte volver a solicitar o mesmo. Pois aquí nos pedimos un pouco eso. Eu sei que a concelleira non ten intención de fastidiar a ningún veciño que a instalación do parque canino ali, e sei que o goberno que estou dicindo que sei que non ten ninguna dúbida, nisso non teño dúbida, pero tamén a concelleira ten que entender que se os veciños protestan, por algo será. E eu creo, e dixenllo a concelleira diante deles, que eu creo que non é o sitio adecuado. E, polo tanto, como a empresa ten o adxudicado, e probablemente terá que facelo nun plazo marcado, que neste momento non sei o que é, e terá que facelo nun plazo, pois ao mellor esta moción non dá chegado ao pleno seguinte. Eu había querido falar para intentar pactar esta moción ca concelleira, pero estamos dispostos a facelo aquí. A miña intención era, onte como me tocou Madrid, pois a miña intención era hoxe a mañán, a primeira hora, falar ca concelleira, pero de feito a chamei, cando vin que o pleno era ás 9, xa estábamos no pleno, eu pensei que era unha inocentada, porque eu estaba convencido que o pleno era ás 10, porque os últimos dous plenos ordinarios foron ás 10, entón, chamou Antonio Rodríguez para dicirme que era ás 9, eu pensei que era unha inocentada, non lle fixen nin caso, claro, chamoume ás 9 menos cuarto para dicirme que o pleno era ás 9, eu obviamente dixen que era unha inocentada, pero logo despois dixen, vou chamar a Celia, non se o demo. E chamei a Celia, e si efectivamente, co cal eu quería falar contigo antes do pleno, non foi posible, pero podemos falar agora mesmo discutindo sobre a mesma, que non hai ningún tipo de problema, porque nese aspecto fomos da maulla, o que quero é, se é posible, que o goberno determine a non ubicación ali, e nese aspecto non hai problema ningún. Gracias. Señor Cruz, se ten algo que decir. Celia, tes 5 minutos. Vale. Bueno, bos días, e xa aproveitar para felicitar o ano novo, o 2019, que veña tranquiliño e con moita saúde. Ben, o de tranquiliño o dixen primeiro, Vale. Eu teño que decir, así, co señor Crespo, sí que efectivamente, que sempre me estuvo chamando para dialogar e dialogar cos veciños. E teño tamén que decir, e así ele é testigo, que eu sempre dixen o mesmo. Inda que algún veciño diga con a señora que levaba a xestión de propiedades que cambiei, eu sempre digo o mesmo, porque sería normal decir o mesmo cando é un veciño solo que cando hai un montón. Cando hai un montón ainda podía decir as cousas diferentes, pero eu sempre dixo o mesmo. Se intentou
buscar unha ubicación que perxudicara o menos posible aos veciños. Sempre que se busque unha ubicación para cualquier cosa, sempre alguén vai sair perxudicado. E iso sí que o sinto, e os veciños esos teñen todo o dereito a protestar e a decir o que pensan, que non lles gusta o sitio. Se buscou a forma de vida que temos agora nos povos e o que va encaminado, hai máis mascotas que nenos, porque hai en pisos que hai 2, 3 cans e non hai ningún neno. E as mascotas temos que darlle unha solución. Nos obriga a lei de bienestar animal e aparte que os propietarios de cans tamén exixen que se lles busque unha solución se é que se fai cumplir a ordenanza medioambiental, a ordenanza de cans, que non só é a ordenanza municipal, sino tamén a ordenanza da Xunta de Galicia e a ordenanza estatal. Entonces, hai que buscar unha ubicación. Esa ubicación, primeiro vimos unha, pero por medidas de seguridade, non porque protestaran, ni por ruído, ni por cheiros, porque os cans non fan máis ruído cando teñen un parque que o fan agora, nin hai máis cheiros cando hai un parque co que teñen agora. É exactamente o mesmo. A única diferencia é que ten que ter un vallado. É o mesmo parque, co mesmo uso que se está facendo en este momento, pero con un vallado para non que podan estar os cans sin correa, porque agora é obrigatorio que en todos os sitios estén atados por correa. Hai cans que necesitan correr un pouco, saltar, e que a correa non pode ser. Entonces, despois de moito buscar cos técnicos municipais, porque eu, claro, non coñecía todas as parcelas que podía utilizarse para isto, se foi descartando sitios onde están xogando os nenos e onde xa teñen os nenos colonizado ese espacio para xogar ao fútbol, aí non podía ser. Onde se está facendo deporte, pois tampouco. Esta era unha parcela que se estaba utilizando única e exclusivamente para os cans. E despois, por fotos que nos mandaron veciños, tamén para os coches, para aparcar coches. Entonces, que era pequena, que outros dicen, é un pouco pequena. Eu esta temporada tamén estuve falando con xente que se dedica a educacións de cans e a entrenadores, estuveron mirando e dixo, home, mellor era que fora un poquinho máis grande, pero nos povos, agora, os parques caninos teñen que ser, o mellor sería que foran varios, en distintos distritos ou barrios ou tal, porque hai moitos cans. Temos que empezar por algún. De verdad, se esta vez non se fai este parque, o sea, este parque para cans, pode asegurar que sexa donde sexa, non se vai poder facer ningún tipo de can. Porque o que ten que ser nun sitio urbano, porque non vale de nada facer un parque de cans, pois como me decía algún veciño, por que non faz en Agrochave? Por non, porque en Agrochave non necesitan un parque de cans, nin en Bendoiro, nin en Filgueira, se necesita no pobo, no sitio urbano, porque onde os cans teñen que estar por correa. Entonces, é moi necesario o parque de cans. E despois temos o problema que está asudizcado. Hai que decir a verdad que eu en ningún momento falei para facer este co Partido Popular, nin siquiera o negociei cos veciños, porque como lle dicen os veciños, a veces gobernar pois ten cousas, non todo é bo, ten decisiones que non sempre gustan, e eu o que non quero en ningún momento é que houbera un conflito cos veciños, porque despois hai veciños que me veñen e me din, no, pero a min eu non estou de acordo cas firmas, podemos pedir firmas para o parque? Non, non quero que se busquen firmas en unos en contra. Os veciños que lle molestan teñen todo o dereito a protestar, pero que non quero que salga outro tipo de vecinos, os das mascotas. Tes que rematando, por favor. Vou terminando? Sí, por favor. Bueno. Entonces, a obligación de gobernar do que está gobernando, a decisión pode ser
mellor ou peor acollida, pero teño que decir que en ese caso a responsabilidade é miña e tamén estuve mirando a forma de como se podía facer al ter adxudicado. Ten razón o señor Crespo, eu falei cos técnicos, estuve vendo, é un pouco complexo, e o único que va é un vallado. En caso de que non funcione, de que sea verdade o que dicen os veciños, que eu penso que non, porque estuve visitando outro tipo de parques caninos en outros povos, están funcionando ben, porque aí sí se recolle, se limpia, non hai problema, pero se fora certo que non funciona, simplemente é quitar un vallado que se pode reutilizar. Gracias. Bueno. Tes outra intervención. Sí, vale, gracias. Sí, Partido Popular. Señora concelleira, vostede sabe, e coincideu comigo nesa afirmación, que a ordenanza municipal non se cumple porque vostedes non queren que se cumpla, porque vostedes son o goberno. E vostedes, nada máis empezar este mandato, trouxeron aquí unha ordenanza, eu expliqueilles que esa ordenanza estaba ben, pero que o difícil era cumplila. Vostedes me dixeronme que tiñan todo o interés do mundo en que se cumplila, pero o que é certo é que a día de hoxe non hai por parte da Policía Local ni unha sola multa, como vostede recoñeceu na reunión que tivemos cos veciños, con respecto aos CAS. Hai 3 e as 3 son da Guardia Civil. O cal unha de dúas. Ou a policía non fai o seu traballo, cousa que dubido, ou ten órdenes de que non multe. Porque senón non me cadran as contas. O mellor hai outra explicación, pero eu non a teño. Porque se en 3 anos de aprobada a ordenanza non hai unha sola multa e as rúas están cheas de excrementos, que pasa? Que ninguén ve eso. Eu só me leva a pensar que a Policía Local non multa porque lle din que non multe. Pode ser que non sea así, pode ser, non o sei, pero desde logo dame que desconfiar. Por lo tanto, eu xa lle dixen que o difícil de esta ordenanza era cumplila, non era facela. O papel ten conta de todo, pero o difícil era cumplila. E o que non é de recibo é que haxa 3 denuncias solo da Guardia Civil que encima, non sequera, digamos, non é o seu ámbito competencial. Por lo tanto, nós vamos manter esta moción de instar ao Goberno a que deixen executar esa instalación. Eu sei que é difícil buscar unha nova ubicación, sei non. Non tiña ninguna dúbida porque nós tamén falamos deso no seu momento e tamén houve rexeitamento porque a xente cerca das súas vivendas non quere o parque canino, en xeral. Entón hai que buscar un sitio que teña ese equilibrio de estar suficientemente lonxe e suficientemente cerca para que valga. E xa sei que non é fácil topalo, pero se hai outras posibilidades, se ti pos nunha beira estando dentro do núcleo urbano e dentro do casco urbano, non é o mesmo cali onde o queredes facer. Por lo tanto, nós vamos manter esta moción. Eu pídolle ao concelleiro nun escrito co que non falei deste tema con el, que se é posible que apoie esta moción para que vostedes actúen e por eso insistamos. Realmente instámonos a 3 cousas. A comunicar á Diputación, pero primeiro, a que non se execute. Segundo, a que negocien ca empresa adxudicataria da mellor forma que poidan. A empresa pode non querer, pero ainda que non queira, hai que indemnizarlle co 3% e punto. E logo comunicar a Diputación e metenos vostedes noutro concepto. Gracias. A modo de curiosidade, porque está aquí a prensa para que a xente que está vendo o pleno nas súas casas observe a intuición do concelleiro non escrito e o bo traballo do concelleiro do Partido Popular. Hoxe creo que non foi tan duro como nas comisións informativas, pero quedou claro que xa non hai esa unión que existía entre o Grupo Socialista e, sobre todo, entre Celia Alonso e Cuíña. Na linguaxe xestual das comisións informativas ante os consentimientos continuos sobre que non se está multando nada e que eso non era da súa competencia, deixounos claro de que ela, se estivera na alcaldía, actuaría de outra maneira. Cousa que parece ser, neste caso, non lle siguen os consellos da concelleira socialista. A indemnización
é o mal menor, pero non deixa de ser un mal, e temos que ser críticos con estas chapuzas que se fan, e probablemente o que chamemos ao goberno no pouco tempo que queda, que ante proxectos deste tipo o primeiro que teñen que facer é escoitar os veciños, igual que o pedimos no seu momento co ENIL e noutros temas, e sempre o Concello actúa e despois ven susanando diferentes erros. Moitas gracias. A verdade é que fai-me ilusión que haxa xente que soñe conmigo. Ten que ser uns soños moi bonitos. Señora concelleira, adiante. No, pero quería aclarar. Perdón, que o secretario non sei que quera aclarar. Sí, dúas cosas. Vamos a ver. Na parte dispositiva da moción é instar ao Goberno. A competencia para contratar esta obra corresponde ao alcalde por delegación do asunto de Goberno. Entón, é instar, solicitar, pedir. O sea, non obriga ao Concello. Mirade, se quero deixar constancia, xusto que non leo normalmente nada, na miña exposición non iba a falar nada, pero veciños no Parque Canino, dalle caña. Non nos escoitaron para nada os veciños. Este é un WhatsApp das 11:45. Xente que está escoitando o pleno, xente veciños que din que non son escoitados. É como sabían que había moción? Pois non sei, sería unha persoa que estaba escoitando o pleno ahora mesmo en directo. Non escoitades os veciños. Será do grupo de traballo do vecindario. En segundo lugar, é curioso como sabía que en segundo lugar, esta é unha obra que está adxudicada. Logo, no caso de que o alcalde ou o asunto do goberno quixeran resolver por mutuo acuerdo, pues podería resolverse por mutuo acuerdo con a empresa. Si no, habería que rescindir e cando entraría a indemnización. Claro, pero ese é o que poñemos na moción. É que hasta agora, pois, non é que... Pero daños e perjuicios... Nós o que facemos é instar ao goberno. O daños e perjuicios evaluarense posteriormente nun expediente. Sí, o 3%, como moito. Celia, adiante. 3 minutos. Sí. Ben, eu desde sempre os veciños sí que os escoitei, que claro, o que eles non lles gusta aos que viñeron falar comigo o que eu digo, escoitar escoito, que pasa que eu tamén lles falei e lles expliquei e sempre estuve dicendo o mesmo. É moi necesario un parque canino. En todo momento os veciños non estaban tanto en contra do parque canino, porque en eso sí que o dixeron, senón o que acaba de decir o señor Crespo, están en contra de como están as beiras rúas. Pero claro, ali había veciños non só do Otero Pedrallo, había veciños da Cacharela, había veciños de moitos sitios que non lle competía nada a molestia do parque canino en ese determinado sitio. A ordenanza que hai é unha lei que ten que cumplir. Eu teño que decir que o señor alcalde, na miña presencia, porque sí que me queixaba de que non se estaba cumplindo, chamou o xefe da policía local e diante miña ordenoulle aplicar a ordenanza. O sea que eu quero pensar que cando está a policía local, como están de uniforme, pois a xente recollerá ou levará os cans atados. Perdón, e coas cabichas 500 veces tamén. Sí, e coas cabichas tamén. Pero non un funcionario público, cando hai unha lei, ten que cumplir. Ninguén lle pode decir que non cumpla a lei. Entón, eu quero pensar que se non a cumplen é pois porque non ven ou non teñen efectivos suficientes, ou que sexa. Pero, desde logo, non poden ver para outro lado cando hai unha ordenanza. Se hai un coche mal aparcado, non teñen eles a orden. Perdón, unha cousa, é que hai un policía presente que nos está dicindo que sí que hai denuncias deste... Sí, por eso. Pois... Perdón, e saben que teñen orden directa do alcalde de aplicar a ordenanza tanto en este tema como no das cabichas reiterada vez. Sí, a ordenanza medioambiental... Pois a concelleira está se enterando agora que hai denuncias postas, porque diante dos veciños dixo que non había ninguna. Pois, no, que había unha, é que eu que pasaron ao cobro... Dixeches que había tres da Guardia Civil e ninguna da Policía Local. E unha da Policía Local. Das outras, ainda non... A verdade é que non me chegaron para firmar, teño que recoñecelo, pero bueno, vou nas preguntar estes días. Non, tes que ir rematando, Fer. É o que digo, que se está intentando, é complicado, é o que decía, o parque se tendrá que facer...
E despois, se a cousa é tan mal como eles pensan, o que digo é simplemente sacar un vallado. Moitas gracias. Bueno. Alguén quere dicir algo máis? Sí, eu remato pedindo que non se execute o parque. Gracias. Votos a favor da moción do Partido Popular? Votos en contra? Ninguna abstención, Grupo de Goberno. Seguinte punto. Abstención, Grupo de Goberno. Seguinte punto. Si hai, señor secretario, se hai 11 a favor, ningún en contra e o Grupo de Goberno a abstención, creo que sí que se aproba. Veña, adiante. Por favor, veña, adiante. Partido Popular, se teñen roubos e preguntas, adiante, por favor. Sí, un rogo. O tramo de carretera que vai hacia o auditorio. Só unha cousiña. É que levo todo o pleno con móvil, estou firmando peches do ano. Non quero ser maleducado, que ninguén se sinta que me están pedindo funcionarios, vale? Perdón. Nada, indicar que ese tramiño de calle que vai hacia o auditorio xusto, o tramo que está por detrás do Sagrado Corazón, leva varios días que está totalmente sin luz. É unha zona que, bueno, hacia o auditorio se frecuencia, entonces que o revisedes. Pero a reta do que dá o Instituto do Xusto Auditorio? onde se sacou a pérgola, todo ese tramo está... Si, onte pasei por aí que fun ao Festival de Aspadeza e efectivamente estaba... Si, leva uns días. Tomei nota con Miguel Medela, tes razón, sí. Vale. E despois unha pregunta, varias preguntas sobre a praza de Abastos. Se o Concello de Lalín desbotou a alegación presentada por unha firma lalinense pola adxudicación do local do supermercado da Plaza de Abastos, cal vai ser o proceder do Goberno ante esta denuncia? Contéstolle se quere, con moito gusto. Como prefiera, danos igual. Evidentemente, nos estuvimos reunidos coas dúas partes xa, incluso pedimoslle que retirasen esta alegación, está un tema que levaron a contencioso, temos que esperar os plazos. Estáse hoxe presentando, se non me desminte o concelleiro, precisamente no xulgado dentro do período legal que temos para que non se paralice este procedimento. Está facendo a resposta en este momento en tempo e forma. Bueno, e quen ordeou a paralización da reforma do local para a súa próxima apertura? O propietario ou foi o Concello? Ninguén, nin o propietario, nin o Concello. Non está paralizado en absoluto. Non. En absoluto está paralizado. O trámite, proceso continúa. Mentres un xuíz non diga que se ten que paralizar, onte mesmo estiven con eles a 1:30, está en marcha. Non hai nada paralizado. E unha última pregunta. A valoración por parte vosa dos responsables, a potenciación dos produtos locais que representaba a empresa demandante e que non consideraron como a máis axetada, que nos podedes decir sobre iso? Mire vostede, sabe que son criterios eminentemente técnicos. Eu, se lle digo unha cousa, a min, en un negocio, canto máis produtos haxa de Lalín, mellor. Pero quen deciden, afortunadamente, son os técnicos, non os políticos. É raro que iso tamén non se considerase como algún punto de baremación, priorizando o produto local, non? Se vostede quere, eu con moitísimo gusto acompaño o vai soliña xunta aos técnicos a fala con eles e explícalles isto, que as súas inquedanzas a este respecto. Se os tomamos oportuno, pois sí que o faremos. Pero con moito gusto está a disposición os técnicos de vostede. Rogo e pregunta formulado e... Gracias. Hai algún... Mais, por favor. Si, eu teño dous rogos e logo unha serie de preguntas. Primeiro, vou cos rogos. Mire, non é a primeira vez, e hoxe volveu a ocurrir no pleno, que vostede se cachondea de que eu son un tipo sin profesión. Mire, eu son gandeira moita honra. E mentre estuve de gandeiro, hasta que tuve dedicación exclusiva en política, fixen cousas importantes pola gandería deste país. Estuve en mesas de negociacións ca Xunta de Galicia. Cal é o rogo, por favor? Perdón, agora yo vou a facer. Estuve en mesas de negociacións. Fundei unha cooperativa das máis importantes que había naquel momento na nosa comarca, como é a Prodeza. Puxen a
unha das primeiras salas de ordeño que viñan ver os gandeiros. Cale o rogo. Eu estou convencido... Quero dicirlle que me sinto, mire, fagolle un rogo, non se chotee de que eu sexa gandeiro, porque son gandeiro a moita honra. Creo que son eu moito mellor gandeiro que a vostede empresario. Porque, mire, os seus logros empresariais están para ver. Gracias. Perdóneme. Seguinte rogo. Eu quero decir que eu estou hoxe... Eu sinto-me gandeiro... Perdón, como non fai o rogo, digo, só voulle decir que estou fondamente ofendido co que fixo hoxe conmigo. Digo yo, de verdade. Agora lle vou a decir eu. Mire, eu non se meta ca miña profesión e fagolle ese rogo. Porque son un gandeiro que vostede cando queira ven que presume deles, pero parece ser como ser gandeiro con unha profesión. Oiga, Concho, eu ordeñei vacas a moita honra. Rectifico e recoñezo que vostede é gandeiro. A moita honra. Señor Crespo. Pero é que eu son tan bo gandeiro como vostede empresario. Eu creo que bastante mellor. Digo que, perdón. Por tanto, non se chotee. Dirixo eu o pleno. Pero o rogo estou non facendo eu. Perdone. Rectifico públicamente e recoñezo que vostede é un gran gandeiro. Vale? Adiante. Pero é que eu non lle pido que me recoñeza nada. Pero deixeme facer o que me dé a gana. Vale, pero deixeme, se me dá a palabra, ten que me deixar falar. Porque se me está interrompindo constantemente non me deixa falar. Gracias. Son gandeiro a moita honra e vostede xa vexo que ten a menos ser gandeiro. Si, debe ser eso. Son moito mellor gandeiro que a vostede empresario. Vale. Segundo, rógolle porque vostede, que dice que se siente profundamente ofendido, mira, vi hoxe na prensa que pon aquí nese locutorio que ten de garganta profunda de compromiso por la LIN, que é vostede mesmo, só que pensa que así pode falar dúas veces, respetamos sempre al hermano de José Crespo e a súa hermana e a súa mujer. E ellos, afortunadamente, trabajadores das administraciones públicas. Pero vostede non se dá conta que vostede é un puñetero incendiario. Mire, meu irmão fixo a carreira en León. Unha carreira brillante, por certo. E aprobou as oposicións. E aprobou as oposicións con todas as da lei, non teña ninguna dúbida. E agora, desde que foi director xeral, estuvo un cargo de libre designación. Non é que tuvera ninguna recomendación para ser director xeral ou xefe territorial. Esos son cargos... Teño moi bo concepto de... Esos son... Xa se ve, por iso mete no debate político. E mire, é logo unha cousa que vostede se ve que é un insensato político, aparte de un incendiario, un insensato, que eu non salgo do meu asombro, é meterse con miña irmá. Mire, miña irmá aprobou a oposición. Meterme con súa irmá? Sí, indirectamente, mira. Dice, respetamos siempre al hermano de José Crespo, a su hermana y a su mujer, ellos afortunadamente trabajadores de administraciones públicas. Mire, miña irmá aprobou a oposición para a sanidade no goberno tripartito. O mellor, se cadra, tamén eu podía ter ali algún contacto. Non o sei. Igual podía ter algún contacto. Mire, que vostede se meta con miña irmá cando sabe que por libre designación foi secretaria de seu pai. Mire, é que vostede é un insensato, que prométolle que é un insensato. Porque, ademais, eu que coñezo a miña irmá, que tamén prende con auga, pois que vostede diga eso, mire que non a tuven que coutar ben veces, pero por que meta meus irmãos nesta danza, por favor? Por que tan irrespetuoso? Despois queixase de que eu lle diga algunhas cousas. Volle decir porque preguntoume, ahora se vou intervir eu, perdón. Non, eu fixo un rogo, eu fixo un rogo, que non se meta con eles, métase comigo. Métase comigo que non hai problema ningún. Vou intervir, e con isto remato. Primeiro, independente do que queira, eu teño en gran valor o traballo do seu irmão, isto digo públicamente, sempre o dixen ademais, e non teño absolutamente nada contra a súa irmá. Eu vin en reiteradas veces como abría vostede mítins falando dos meus tíos. Vin como dende o Partido Popular se falou da miña muller. Vin como dende o Partido Popular calouse con auténticas barbaridades que se decía contra un compañero seu de goberno que era meu pai. Vin, pero reiteradas veces. Entón, claro, eu creo que non debemos entrar en este tipo de cuestións nin uns nin outros, porque o que acabo de decir é certo. É dicir, cantas veces falou dos meus tíos, antigos amigos seus, cantas veces. E eu, insisto, teño o máximo respeto por Antonio Crespo, que me parece un excelente profesional, aparte de excelente persoa que sempre foi. E contra a súa irmá, en concreto, non teño absolutamente nada. Nada. É o que quero decir. Eu, o que lles pido, porque a outra persoa xa non perde un segundo, é que quitemos estas cousas do debate político. E que non abran mítins falando dos meus tíos. Porque despois, claro,
cabrían estas cousas. E se a miña muller, por un momento dado, entrega unhas medallas porque lle pide xente da directiva que non salga unha nota do Partido Popular poñendo a parir. E este tipo de cousas doen a uns e a outros, señor Crespo. Entón, o meu rogo cara a vostedes é que non podo facer rogos é que ningún dos dous fagamos estas cousas. E por min, pero vostede é o que tira a pedra. Pero como tira a pedra? Quen empeza con estas cousas? Pois eu desayuno hoxe con eso. Sí, pero cantas veces falaches dos meus tíos nos mítings? Por favor. Eu o que lle pido que quitemos estas cousas do debate. E manifestolle, perdón, porque eu nunca me metín na súa vida privada, e o sabe de sobra, nunca me metín, hoxe vostede meteuse na miña vida privada. Eu nunca me metín na súa vida privada, manifestolle públicamente o respeto absoluto á súa familia. Absoluto a súa familia. E pídolle que non se meta na vida privada nin empresarial. É o que lle pido, nada máis. Dentro dese respeto que vostede me pide a min, por que non predica co exemplo? Porque que isto non tiña que vir. Eu se non tiña que vir porque vostede, se vostede quer ese tipo de estrategia política, alá vostede. Eu considero que non é axeitada. Eu considero que non é axeitada. Quen foi o primeiro en falar das jubiladas dos demais? Mire unha cousa. Vostede parece que só lle doi a vostede o que lle afecta a vostede. E que os demais non doi. E mire unha cousa. Mire, vostede non sabe o respetuoso que eu estou sendo ca súa familia. Porque, de verdad, créame. Por favor, non sigas. Créame. Non sigas, por favor. Créame, non o sabe. Porque, mire, vostede, pero vostede non se dá conta que eu estaba máis na súa casa que a vostede. Por eso, pero, por favor, home, pero por non mencione, aquí todos sabemos un montón de cousas, todos sabemos un montón de cousas. Eu podo dicir unha cousa, se vamos ao Tomás, eu creo que eso é algo que dar a entender que a miña irmá, que a miña irmá, que non sei, é unha irmá, son dous profesionales magníficos, sabes que fai vostede con eso? Vostede con eso que fai é enmerdar a vida política e, sobre todo, meter en danza a eles que eu creo que non se deben meter. Entón, para que os mete en danza? Que cree? Pero vamos a ver, acabo de explicar que empezachedes vos 500... Non ten nada que ver unha cousa con outra, por favor. Non ten nada que ver. O sea, nombrar aos meus tíos pero en un meeting... sempre dunha maneira respetuosa, simplemente dixen nun meeting, mire, e non abrí ningún meeting, se lle contaron mal. Eu simplemente dixen nun meeting que me fiara e non me debería fiar. Punto, nada máis. Eu non me metime con eles. Eu non me metime con eles para nada. Eu só lle digo que se vostede quere que sea respetuoso, pois ten que selo vostede. Eu comprométome a nunca máis facer ninguna referencia. Pero xa se comprometeu máis veces e non cumpla a súa palabra. Empeza de vos tamén. Non cumple a súa palabra. Xa se comprometeu máis veces. Bueno, ala vostede. Deixame acotar aquí un momento. Poucas preguntas. Non, pero por facer algo son preguntas. Eu vou agora cas preguntas. Por favor, veña. Esos son os robos que lle fago. E as preguntas, dice, son as seguintes. Escribina para non dicir o que... para que non me quede nada sin decir. Como seguen sen aclarar o acontecido coa póliza do seguro de responsabilidade civil, vémonos na obriga de facerlle unhas preguntas ao alcalde para que aclare o seu nivel de implicación neste asunto que non dubidamos de que, desde o noso punto de vista, habela aina. Pideulle Xosé Manuel Fernández, naquel entón militante do Compromiso por la LIN e persoa da súa confianza política, que fixera algunha xestión con Mafre para que o designaran a xente da póliza de responsabilidade civil? Respóndeme despois por escrito. Moitas gracias, veña, porque... Vale, pois eu isto agradecería que me respondera aquí, porque se é sí ou non, é sí ou non. 2 meses con isto. Veña, unha póliza. Veña, adiante. Que me responde para o próximo pleno. Sí, gracias. Pregúntolle, consultou vostede ou alguén do seu goberno con algún funcionario municipal a idoneidade de recomendarlle a Mafre que nomeara a José Manuel Fernández axente exclusivo desa póliza? Tampouco me contesta. O silencio é claro, hai que pensalo moito. Non, perdón, pero voulle contestar. Hai que pensalo moito. Estou sendo moi claro cas dúas preguntas que lle fixen antes. Pídolle que o sexa vostede se quere, porque as respostas son moi doadas, e se non ten nada que esconder e non quere enganarnos, no último pleno, durante a comparecencia de José Manuel Fernández, e incluso en algunha entrevista de radio, vostede afirmou que non tiña nada que ver con este tema e que é a aseguradora a que nomea o axente mediador. Pero, repito, lle realizou vostede algunha xestión de palabra ou por escrito coa citada aseguradora
para que nomeasen a José Manuel Fernández axente da póliza de responsabilidade civil? Se non me quere responder algo tan doado, dígolle que eu non me creo esa historia do que vostede dixo de que non tuvera nada que ver. Non me cadran as cousas. Tamén lle digo que, como me minte, dicindo que non ten nada que ver, eu creo que sí, a historia non lle vai rematar aquí, porque vostede creo que na súa condición de alcalde tiña que ser un alcalde digno para este povo, e vostede aí é sectario, e representa o sectarismo máis rancio que nunca houbo, e sobre todo o totalitarismo que vostede de vez en cando fai gala. Non sei porque non se quere humildar nun caso como este tan evidente e pretende tomarnos o pelo. Alá vostedes. Eu fui alcalde hai 25 anos, cometería os meus enros, creo que o paguei por eles nas urnas, non me dou prenda a recoñecelo, pero tamén tuven acertos, e vostedes chegaronlle 4 anos para que la LIN coñeza mellor a súa cara, e para que la LIN que vexa que nos minte constantemente. Por iso, cando me di algo, eu non o podo creer, eu quixera creelo, e deille moitas oportunidades. Gracias. Así que, ala vostedes, se vai de empresario pola vida e non coñece ese mérito, que para min, o sea, que eu ser gandeiro un demérito, pois ala vostede. Eu creo que la LIN merece un alcalde no que se poida confiar e que diga a verdade. Estamos en rogos e preguntas, por favor. Eu quero que diga vostede a verdade. máis preguntas? Ahora, cando me conteste para o pleno que ven, pois contestarame nun papeliño tal, pero mire, se pensa que porque me conteste nun papeliño sin firmar ao final do pleno e tal, pois vamos a quedar. Máis preguntas. Señor Cruz, adiante. Perdón, entendo que o Partido Popular non ten máis, non? No ton conciliador baixo a perspectiva de que a min no persoal este alcalde dame totalmente igual, nin me quito o sono nin nada, eu prego e rogo disculpas a toda a familia do alcalde por todo o que eu pudera decir de Xosé Cuíña, non sei o límite que sobrepasei donde está, e só deixo, acoto a frase, queda na frase de que pido disculpas e si que deixádeme decir que tería as súas luces e as súas sombras. Gustaríame habelo conocido e eu quedome por encima de car sombras, car luces. Que considero que o fillo tiña que haberse portado mellor conmigo, tiñame que haber valorado máis. Déixame seguir falando. Isto é rogos e preguntas, non disertacións en unha galaxia paralela. É dicir, son rogos e preguntas. Faga un rogo e faga as preguntas que queira. Eu agora fago... Se quere disertar, mire, eu propoño que vostede... É que isto é rogos e preguntas. Pode salir ao balcón, espido se quere, e dirixirse a multitude e facer este tipo de cousas. Non hai problema. Por moi desagradable que poida parecer. Pero isto é rogos e preguntas. Rogo... Porque senón quito ya a palabra. Rogo disculpas ao alcalde e deixo como última frase, Xosé Cuíña tuvo luces e sombras. Se eu faltei algo á memoria de o finado que eu non tiven a honra de conocer. Quero facer unha pregunta a vostede, señor alcalde. Vostede dixo textualmente, e non vamos a facer aquí historia, nin a recopilación de todo o que pasou, porque eso xa non lle interesa a ninguén. Vostede dixo textualmente, fun moi duro contigo, e seino, pido disculpas, Juan José. Vostede dixo meso non fai moito tempo. Bueno, se foi noite boa e tiña 2 vasos, podería ser, pero non o lembro, a verdade. Si co dixeche, Rafa. Entonces, fuches duro comigo e fuches duro ca miña familia e ca miña parella. E algún dos comentarios entrando neste concello podían rayar o machismo e cousas superiores. Fora desto, pido disculpas a familia de Rafael Cuíña. Eu non teño... Bueno, quito ya a palabra porque... Non, ahora vou por outro rogo, Pero... Como siga por esa liña, quito ya a palabra e remato. Cabreaste por nada. Non me cabreo. Ferves como... Mire, eres un motor a gasolina. Sabes a diferencia entre ti e máis eu? Que algúns temos que traballar, estamos en peche de ano e temos moito que facer. E ti, mentres disertas, insisto, sales pido ao balcón e diríxete á multitude. Non teño ningún tipo de problema. Ou rogos e preguntas ou
dou a miña palabra que remato o pleno. De acordo? Bueno, seguimos. Mira, teño que primeiro facer a presentación deste rogo, que é un solicito, non? Un rogo. Xa que ti tiveches a ben xogar comigo e xogar coa acta de concelleiro que eu poseo, denegáchesme información continuamente, negáchesme acceso a documentación, déixame facer a min a oposición como eu queiro, como eu quero ou como nós queremos. Se é na forma de pedir informes, déixame que sea así. E fagoche un rogo, porque sodes moi intelectuales, e máis non quero insultarte, ves, é que ao final sempre teño que ir a ser despectivo contigo. Rógoche que me digas que se non che gusta a redacción de solicitamos ao alcalde que informe, que nos aporte legislación, se non che gusta solicitamos ao alcalde que informe, ti aportanos documentación, que xa che dixen varias veces, dime unha legislación ou dame un informe que acredite que podes denegarme un informe por redactar. Solicito informe técnico, sen introducir na redacción do texto o complemento ao alcalde. Envolvede esas cousas. Isto non é de interese para nada na política local, pero gustavos revolver. Rógoche que me des esa legislación, a ver onde a tes. Isto eres tío que queres... Gracias, dou por finalizado o pleno, moitas gracias.